lleva trabajando.
Moi bons días a todas e a todos e benvidos a este soleme acto académico de apertura do curso académico 2025-2026 do Sistema Universitario Galego, que nesta quenda corresponde organizar a Universidade de Santiago de Compostela. Por tanto, ten a palabra para iniciar este acto o profesor doutor don Xosé Ramón Veiga Alonso, profesor de Historia Contemporánea na Facultade de Formación do Profesorado, que pronunciará a lección magistral Muller e esfera pública no século XIX, historia dunha conquista inacabada. Señores reitores, señor presidente, autoridades todas, compañeiras e compañeiros, miñas donas, meus señores, bos días. Diante de nada, quero manifestar o meu agradecemento pola honra de estar aquí hoxe en representación da Facultade de Formación Profesorado, do meu Departamento de Historia e da miña querida área de Historia Contemporánea. Moitas grazas por terme escollido. Comezo o meu discurso que leva por título Muller e esfera pública no século XIX, historia dunha conquista inacabada. En maio de 1863 abre unha escola mixta de párvulos na Coruña. Fai no local que ocupa o hospicio provincial e admite nenas e nenos de entre 3 anos e medio e 6 procedentes de familias sen recursos da cidade. En 1870 son 120 os raparigos ali atendidos baixo a ollada vixiante moi ocupada das Irmáns da Caridade. E o seu funcionamento é excelente. Pouco máis dun ano despois, en setembro de 1864, na mesma cidade, inaugúrase unha escola nocturna para adultos con 60 matriculados destinado a ofrecer rudimentos educativos aos menestrales da poboación. Ningunha destas dúas iniciativas parte das administracións públicas, senón que son un froito da sociedade civil herculina, e máis en concreto, da actividade dunha muller, por entón xa moi nomeada na cidade, en Galiza e mesmo no conxunto de España, María de la Juana de la Vega Martínez, máis coñecida como Juana de Vega. Esta preocupación educativa de dona Juana mesmo se manifesta no seu testamento ao instituir unha fundación que converte o seu pazo de San Pedro de Nós nunha granxa escola de agricultura e no que tamén destina unha parte á escola de educación primaria para nenas. Como boa burguesa e liberal de primeira hora, cría na capacidade da educación para mellorar a vida das persoas e para formar cidadáns útiles a si mesmos e a República, mas tamén por esta súa condición participaba dunha ollada educativa marcada por un selo clasista, paternalista e elitista, sen esquecer tampouco a vertente de utilidade profiláctica que teña educar a xentes para evitar a súa caída nos brazos de ideoloxías que xa alborexaban no horizonte e que se valoraban como ameazas á apenas estreada orde social burguesa. Nada moi distinto do que pensaban contemporáneos seus implicados na reforma educativa como Pablo Montesino, Pedro Felipe Monlau ou os galegos Ramón de la Sagra e Concepción Arenal. Habrá aínda que agardar un tempo institución libre de ensinanza mediante para que se impoña a visión moderna dunha educación pública, universal, non sexista, financiada polo Estado e que no canto de fixar discriminacións entre os que poden e non poden estudar, iguales condicións para que todos e todas poidan facelo. En calquera caso, e como de seguido repasaremos, a problemática educativa moi en especial a que afecta ás nenas será un espazo de debate no que as mulleres terán opinión e intervención, un espazo, en definitiva, para facerense presentes na esfera pública. Dicía que en 1863 Juana de Vega era xa unha figura popular e coñecida porque o seu nome se asocia ao intenso activismo que mantén por entón na cidade a Asociación de Señoras de Beneficencia, da que é presidenta, e que a estas alturas do século aparece como a máis perfecta mostra da vitalidade da sociedade civil herculina con moitas e importantes responsabilidades no mantemento e na xestión tanto dos seus establecementos de beneficencia como do Hospital de Caridade.
Dona Juana era, ademais, unha heroína con todas as letras, após o seu comportamento exemplar cando a pandemia de cólera que batera na cidade a finais de 1854. Desde 1856 ostenta o cargo de viceprotectora dos establecementos de beneficencia de Galicia. Era de coñecemento común o seu papel na chegada ao país das Irmás da Caridade, entón fundamentais polo seu traballo en hospitais e en todos cantos establecementos gorecen a mulleres e a raparigos desamparados. Porén, só as súas amizades máis achegadas saberían das xestións súas feitas para erguer un manicomio en Conxo, que únicamente se faría realidade logo da súa morte. Participa xa que logo no espazo da filantropía e da beneficencia, un tema central nas décadas medias do XIX, porque se roza co temido pauperismo, co espectro das clases perigosas que o progreso capitalista en marcha deixa á marxe e a beira nunha situación de indefensión que pode revirar en actitudes violentas contra a orde vixente. Os milleiros de esmoleiros e pobres de solemnidade que malviven en vilas e cidades, moitos deles mulleres e nenas, constitúen a proba máis evidente dun problema social que o é tamén de orde pública. Será este, como logo analizaremos, outro oco de actuación no que a opinión e o activismo femininos faránse notar. Desde 1836, Juana é viúva dun militar de Sona, o xeneral Francisco Espozimina, todo un referente patriota e liberal pola súa loita contra dos franceses na Guerra da Independencia e posteriormente contra dos realistas e carlistas no conflicto civil de 1833 a 1839. A este casamento debía o seu título de condesa de Espozimina. Juana fora tamén, entre 1841 e 1843, aia e camareira maior da que logo sería a raíña Isabela II, por entón unha rapariga que entraba na puberdade, con responsabilidades moi importantes no seu cuidado e na súa formación, por non falar das implicacións políticas que tiña ocuparse da educación dunha futura raíña que se desexaba liberal e constitucional. Pasaba tamén por ser unha muller culta e moi lida, que dispunha dunha ben nutrida biblioteca, e de feito figura como editora das memorias do seu marido, aparecidas en 1851 en 5 voluminosos tomos, das que hoxe temos a fundada sospeita que gran parte da súa escrita corresponde á propia Juana. Isto, xunto doutras producións saídas da súa pluma, mais só publicadas logo de morrer, permite situala dentro do selecto grupo de mulleres que puideron e souberon usar da escrita para ter en voz nun século difícil e pouco agradecido coas gorxas femininas que buscaban un espazo propio dentro dun coro prácticamente monopolizado por varóns. O perfil de Dona Juana, porén, estaría incompleto de non facer mención a un outro aspecto da súa traxectoria vital que contradí por completo os valores que a moral dominante do tempo impuña ás femias. Refírome ao seu activismo político, a súa condición, en palabras de José Antonio Durán, de primeira dama do liberalismo progresista español. Juana mama a política dende o seu berce. Seu pai, o comerciante Juan Antonio de la Vega, é un dos liberais galegos de primeira hora, dos contados que públicamente o apostan todo ao 12 da Constitución e que padecen as súas carnes a represión do absolutismo de Fernando VII. Ao casar en 1821 con Espozimina, entón capitán xeral de Galiza e un dos líderes do liberalismo exaltado, Juana insírese na axitada vida política destes anos, unha implicación que ten continuidade entre 1824 e 1834 nos 10 longos anos que pasa exiliada xunto do seu home, e nos que participa da rede conspirativa contra o absolutismo da que Espozimina é cabeza principal. Xa viúva e retornada á Coruña, a súa vivenda acubilla un soado faladoiro, a súa coñecida tertulia, que todos os días, de 9 a 11 da noite, reúne a persoeiros que soan na vida pública da cidade, entre eles Concepción Arenal. E aquí fálase de temas de actualidade, de educación, de literatura, de beneficencia e, como non, tamén de política. De certo que na cidade soubose con escándalo da acusación de que foi obxecto de participar e apoiar o fracasado golpe que en abril de 1846 encabeza en Galiza o militar Miguel Solís contra do goberno moderado do xeneral Narváez, e que ten un remate tráxico nos logo coñecidos como mártires de Carral. Mas, sen dúbida, que a sorpresa sería maiúscula de coñecerse que esta viúva de perennes roupaxes negras e aspecto sobrio puritano participaba como unha máis nas estrategias políticas dos progresistas coruñeses e galegos. Unha sorpresa que reviraría en escándalo de saberse que esta mesma muller
mantiña unha intensa correspondencia con algúns dos máis soados liberais progresistas da altura, dos que era confidente e, por veces, conselleira política. Os apelidos dos seus interlocutores falan por si sós. Manuel José Quintana, Agustín de Argüelles, José María Calatrava, Ramón Gil de la Cuadra, Salustiano de Olózaga, Baldomero Espartero, Juan Álvarez Mendizábal. A política era un espacio vedado para as femias, unha ocupación que se entendía exclusiva dos varóns, unha actividade só propia dos que vestían pantalóns e gastaban chaqueta, mas tamén aquí, entre bastidores e dun xeito informal, Juana de Vega deixará a súa pegada. Será este eido da política o derradeiro que da súa man repasaremos nesta batalla inacabada que protagonizan algunhas mulleres por facerse un oco na esfera pública, porque tamén aquí, a pesar de todas as prohibicións e de todos os atrancos legais, pelexarán por facerse ouvir. Risueños están los mozos, gozosos están los viejos, porque dicen compañeras que hay libertad para el pueblo. Muchos bienes se preparan, dicen los doctos al reino. Si en ello los hombres ganan, yo por los hombres me alegro. Mas por nosotras, las hembras, ni lo aplaudo ni lo siento, pues aunque las leyes se muden, para nosotras no hay fueros. Libertad. ¿Qué nos importa? ¿Qué ganamos? ¿Qué tendremos? ¿Un encierro por tribuna y una aguja por derecho? Libertad. ¿De qué nos vale si son los tiranos nuestros, no el yugo de los monarcas, el yugo de nuestro sexo? Los mozos están ufanos, gozosos están los viejos. Igualdad hay en la patria, libertad hay en el reino. Pero os digo, compañeras, que la ley es sola de ellos, que las hembras no se cuentan, ni hay nación para este sexo. Os versos apaixoados da extremeña Carolina Coronado, xa nunha data tan temperá como 1846, denuncian o gran paradoxo do liberalismo. Unha ideoloxía nada con ínfulas de universalismo, alicerzada na loita pola liberdade fronte do despotismo, en realidade só liberala a metade dos seres humanos, porque deixara fora da cidadanía política e tamén orfas de moitos dereitos sociais a todas as mulleres. O seu carácter censatario, ademais, excluía por mor de causas económicas tamén a maioría dos varóns, mas era o xénero, el yugo de nuestro sexo, como berra a poetisa, o que expulsaba as femias da esfera pública e as convertía en menores de idade a efectos legais. Porén, esta exclusión legislativa e formal non impediu nin a aparición de voces femininas críticas con esta situación, nin tampouco o desenvolvemento dun activismo que tenta aproveitar os ocos que deixa a norma para ter presenza no espazo público. Moito antes de que no decurso da segunda onda feminista, aló polas décadas de 1960 e 1970, activistas e manifestantes berrasen aquelo de que o persoal é político, outras mulleres, e tamén algún home, entenderon que a participación política ia alén da capacidade de sufraxio, da presenza nas redes informais de amigos políticos ou da posibilidade de expresar opinión nunha prensa en rápido desenvolvemento. En termos actuais, diríamos que a política, entendida en senso restringido como o que fan os políticos, daba paso a unha concepción ampliada do político, valorada como o que se ocupa da xestión do público e do colectivo, do que afecta ao conxunto da comunidade. E aquí as posibilidades de acción multiplícanse, tamén para as mulleres. O eido educativo vai ser un dos espazos nos que dar unha batalla pola igualdade que, porén, no século XIX saldarase con máis sombras que luces polo que fai á educación das nenas. Os precedentes son ilustres, aínda que tamén puntuais e excepcionais. O francés Poulain de la Barre, xa no último tercio do século XVII, publicara De l'égalité de deux sexes, e máis preto de nós fora o padre Feijóo, en 1726, dentro do seu monumental Teatro Crítico Universal, o que abriu o debate sobre a suposta inferioridade intelectual femenina e a súa incapacidade para aprender e para educarse en igualdade de condicións co home. As verbas do Ourensán, sepan pues las mujeres, que non son en el conocimiento inferiores a los hombres, e o seu objetivo declarado de persuadir al género humano la igualdad de ambos sexos en las prendas intelectuales, resoarían con forza nos ouvidos da aragonesa Josefa Mar de Borbón, cando en 1786 publica o seu discurso en defensa do talento das mulleres, e tamén os de autores como o pouco coñecido Pedro Montengón ou o máis popular José Cadalso, que sitúan na boca dos seus personaxes femininos a afirmación de que só o interese dos homes mantén as mulleres na ignorancia,
Por canto de poderen acceder a unha educación igualitaria, ningunha razón fisiolóxica hai para que as femias aprendan menos ou peor que os varóns. Ilustrados como Campomanes, León de la Royal, o galego Vicente do Seixo ou Jovellanos teiman na valía femenina para casi todo tipo de ocupacións, previo acceso a unha formación que, sen embargo, e ata entón, teñen vedada. A madrileña Inés Holles Blake, no seu ensaio Apoloxía das mulleres, publicado no gonzo dos séculos XVIII e XIX, 1798, acerta ao acusar o xénero masculino de manter interesadamente na ignorancia as mulleres para deste xeito perpetuar as súas superioridades sobre delas. E con voz firme non dubiden personificar esta actitude naqueles eclesiásticos que pontifican que a muller ten dabondo con coser, cociñar e rezar. Todo o que reborda estes ámbitos é caer na bachillería e converterse nunha marisabirilla, participar dun van intento de equiparación co varón que únicamente redundará no seu afastamento e desprezo social. Ata fins do século XVIII, o interese oficial polo fomento da educación das nenas é moi escaso. A iniciativa máis ambiciosa son as chamadas escolas gratuitas, que buscan ofrecer a raparigas de familias sen recursos a posibilidade de aprender en doutrina católica, valores morais e labores de aguja. O obxectivo moito máis que asegurar uns mínimos alicerces educativos é sacalas da rúa e aprenderlles un oficio. É unha iniciativa exclusivamente urbana para unha poboación nomeadamente rural, o que implica unha evidente limitación de partida. E se ben dispón dunha dirección estatal, o financiamento chega só pola vía privada das esmolas e as suscripcións individuais. Aquí está un dos nós gordianos que afecta, e afectará perante todo o século XIX, as iniciativas que buscan estender as primeiras letras, o ensino primario, ás cohortes de menor idade, en concreto as eivas orzamentarias, que influen a un Estado en construción, lastrado polas perdas coloniais de comezos de século, unha elevadísima débeda pública, as destruccións derivadas dos conflitos bélicos e unha capacidade de recadación fiscal escasa, ademais de clasista e mal repartida. Asemade, o liberalismo de mediados do XIX non contempla entre as súas obrigas financiar a educación dos seus administrados. As familias con disponibilidades económicas pagarán por elas mesmas os docentes dos seus fillos, non tanto as que carezan de recursos deberán botar man de escolas mantidas por mecenas privados ou daqueloutras públicas dependentes duns concellos tan escasos en diñeiros como sobrados de obrigas. Calquera que teña traballado o século XIX en arquivos locais e provinciais pode testemunhar os laios constantes e reiterados das autoridades sobre a crónica falla de financiamento co que garantir unha mínima atención educativa á poboación en idade escolar. A metáfora da galiña que tenta protexer todos os seus pitiños, mas que ten as alas furadas, reflicte ben esta situación. Que o primeiro Ministerio de Educación, co nome de Ministerio de Instrucción Pública, non apareza ata o ano 1900, e que os soldos dos docentes non se recollan nunha partida dos orzamentos públicos ata 1901, non é ningunha anécdota, ningunha casualidade. Con sobrada razón, o profesor Beltrán Tapia afirma que se hubo unha etapa que sufrió la inacción estatal, esa fue la enseñanza elemental. Unha idea que corrobora o historiador catalán Manuel Santirso coa ollada posta no conxunto de Europa. El porcentaje del gasto que las administraciones centrales europeas dedicaron a la enseñanza en esta época, entre 1830 e 1870, resulta tan ridículo que é renunciado a construir un cuadro sobre él. Se isto é así para o conxunto dos escolantes, as nenas aínda o teñen peor, porque tanto os contados recursos como a limitada vontade de ofrecer educación da banda das elites de goberno concéntranse con preferencia nos varóns. Aquí tamén o patriarcado fai o seu agosto. É unha cultura marcada a lume pola subordinación e a situación de dependencia en que mantén as mulleres deixa o seu selo. Só a partir destas coordenadas é posible entender que contra o 1900 a taxa de analfabetismo das mulleres maiores de 10 anos supera o 70% fronte a duns varóns que se sitúan no 55%. E tamén só a partir destas coordenadas podemos entender os diferentes niveis de exixencia que marca a práctica do maxisterio en función do xénero. Por exemplo, que en 1825, para ser mestra de nenas, saber ler, escribir e contar apenas fose só un mérito e non un requisito exixible. Que moitas das súas escolas mediado o século estivesen xestionadas por religiosas sen título oficial algún. Que a primeira escola normal de mestras erga en 1858, case 20 anos despois da súa homónima masculina, e cun plan de estudos visiblemente menos ambicioso.
ou que durante todo o século se manteña unha visible fenda salarial en detrimento das mestras. O Estado xa que logo amosa as súas limitacións educativas e o oco que se xera téntase cubrir máis mal que ben con iniciativas xurdidas da sociedade civil como a xa vista de Juana de Vega. Claro que a sociedade española carece da vitalidade e da fortaleza asociativa da inglesa que se adoita tomar como referente, sen que tampouco a política educativa responda aos criterios de investimento e de control estatal que se desenvolven en países como Prusia. A actuación educativa de damas como doña Juana ten un espello na de outras hoxe apenas lembradas, como a sevillana Trinidad Grum, a chilena afincada en Barcelona Dorotea de Chopitea, a valisoletana Gonzala Santana, a madrileña vizcondesa de Jorbalán, a cordobesa María del Pilar de León, a malagueña Amalia Heredia Livermore ou a turolense Dolores Romero. Mulleres preocupadas por ofertar escola a nenos e nenas sen recursos. Son todas accións e exemplos individuais, tan rechamantes e loables como puntuais e insuficientes. Mais interese e repercusión tenen outras iniciativas de carácter colectivo, aínda que só sexa porque implican a un número maior de mulleres e porque supoñen un desafío organizativo que demostra a súa capacidade para facérense presentes e reivindicárense no espazo público. O interese pola educación feminina é visible na actuación das xuntas de damas que nacen ao abeiro das semipúblicas sociedades económicas de amigos do país dende finais do século XVIII, das seccións de señoras integradas en institucións privadas, como, por exemplo, a do madrileño Instituto Español na década dos 40 do século XIX, das asociacións benéficas de mulleres respetables que ofrecen escolas e mestras ás mulleres e nenas recollidas en hospicios e asilos de beneficencia, dos ateneos e casinos republicanos que fan o mesmo nos anos do sexenio democrático, ou de creacións de clara inspiración krausista, como a Asociación para a Enseñanza da Mujer, que se ergue en Madrid en 1870. Apenas pingas no amplo e sedento deserto das necesidades de formación femininas, máis representativas da capacidade de axencia destas mulleres reunidas que, mesmo cando na súa organización dependen de sociedades rexidas por varóns, amosan un degoiro de autonomía e de autoxestión que compre valorarmos dentro dun contexto xeral moi pouco agradecido con este tipo de actuacións públicas con liderado feminino. En 1855, o que fora director xeral de Instrucción Pública, Antonio Gil de Zárate, afirmaba que la cuestión de la enseñanza es cuestión de poder. El que enseña domina, puesto que enseñar es formar hombres e hombres amoldados a las miras del que adoctrina. Xa que logo, a educación é tamén unha cuestión política, un tema que trascende os límites do privado e do familiar, do íntimo e do persoal, de tal xeito que a intervención das mulleres neste eido pode lerse con unha posibilidade de rebordar, ou cando menos de flexibilizar e virar porosas as fronteiras que lles impón a sociedade burguesa e patriarcal. Unha maneira, en definitiva, de participar na esfera pública e de chimpar por enriba dos límites que fixo unha ideoloxía da domesticidade que as quere recluídas no fogar, ocupadas do marido e dos fillos. Que isto aconteza precisamente no eido educativo non ten ren de fortuito, porque o chouto argumentase como unha simple prolongación cara ao exterior da obriga educativa que teñen as nais no seo familiar. O que fan estas mulleres é dar continuidade pública a un quefacer doméstico. Exercer esta maternidade social non ten, en principio, ren de revolucionario nin de perigoso para o monopolio público masculino do público. E así o entenderon, cando menos, unha parte das elites do goberno que dan a súa bendición, a súa beizón a este activismo. A cuestión, porén, dista moito de moverse nunha unanimidade de pareceres. Primeiro, porque son as ramondosas as voces que defenden unha suposta incapacidade feminina para a aprendizaxe. E segundo, porque unha cousa é cadrar nos beneficios de outorgar escola ás mulleres e outra moi diferente fixar ata onde debe chegar esta oferta educativa e cal debe ser o seu grau de ambición. Contra unha pretendida falla de predisposición da muller para poder ser educada, argumentaron desde ben cedo plumas tan coñecidas como as da francesa Olympe de Gouges na súa Declaración dos Dereitos da Muller e da Cidadá, ou a inglesa Mary Wollstonecraft na súa Vindicación dos Dereitos da Muller, as dúas de finais do século XVIII. Xa vimos como tamén o fan damas senlleiras da Ilustración española, mas o certo é que aínda na segunda mitad do XIX, voces como as das galegas Concepción Arenal ou Filomena Dato Muruais tiveron que defender tanto a posibilidade como a utilidade da educación feminina. Os que negan á muller intelixencia e talento, a mellor contestación, cicais que fose o desprezo, de Filomena Dato en 1877. Ou, como non seu día sinalou unha indignada Rosalía de Castro,
la sociedad que los hombres han hecho a su gusto nos prohíbe hasta pensar. Un exemplo de oposición á formación das mulleres, alén duns niveis moi básicos, tirado de entre outros moitos posibles, mas cheo de significado por quen o personifica, é o do ben coñecido médico republicano coruñés Ramón Pérez Costales, tan avanzado en ideas políticas e sociais como convencido de que a configuración sexual e biolóxica incapacita as femias para os estudios serios e exixentes en dedicación. A cantidade e a calidade de educación que conviña ás mulleres foi obxecto de vivos debates. De maneira xeral, a idea que se impón é a do seu acceso á alfabetización e a un feixe de saberes básicos, entre os que ocupan un tempo e un espazo importantes as labores propias de su sexo. Como primeiras formadoras e guías morais dos futuros cidadáns, precisan duns saberes que as capaciten para esta función. Porén, non se trata tanto de instrucción e de amorear coñecementos, como de educar os seus sentimentos naturais, de cultivar uns valores inxénitos en proveito da súa descendencia. De acordo coas teorías defendidas por Jean-Jacques Rousseau, a formación feminina ten un carácter subordinado ás necesidades educativas dos varóns, é dicir, non se xustifica por si mesma, senón que a súa importancia se valora na medida en que contribúe á educación masculina, é dicir, depende dun factor exóxeno. Isto abre un espazo de posibilidade, un campo de actuación de límites evidentes, mas non é menos certo que tamén de fronteiras pouco definidas, de tal xeito que non faltan plumas que, sen discutiren abertamente esta formación subordinada e condicionada, defenden unha instrucción feminina máis ambiciosa e de maiores contidos. Relecturas actuais a respecto do ideal feminino que representa a figura burguesa do anxo, do fogar, e do papel xogado polas coñecidas como escritoras virtuosas da segunda mitad do século XIX, Pilar Sinués, Ángela Grassi, Josefa Massanés, Faustina Sáenz de Melgar, Sofía Tartilán, transitan por aquí, polas liñas de fuga e as fiestras entreabertas que permite o marco cultural dominante e que fornece alternativas limitadas, pero certas, para argumentaren a prol dunha maior e mellor educación para as nenas. Porén, e como xa repasamos, nin o Estado pola vía da Lei de Moyano de 1857, nin os esforzos despregados dende a sociedade civil foron creen de cumprir estas demandas, de tal xeito que a finais de século a simple alfabetización das mulleres é aínda unha cimeira por conquistar. Peor aínda a situación a respecto do acceso ás ensinanzas medias e á universidade, dous camiños prácticamente vedados para elas. Mais unha vez, supostas razóns biolóxicas e fisiolóxicas afectan as femias dos estudos máis arduos que a súa débil constitución non atura. Criterios que atopan apoio en que semellante dedicación de tempo e de esforzo iría en detrimento da súa función de nais e esposas, desnaturalizándoas e atamurchando a súa fermosura, todo por mor dun debezo irracional que as leva a quereren seren bachilleras, doctoras e pedagogas con faldas. Mais a carón destas razóns públicas hai outras agochadas que souperon inventar moi ben figuras como Concepción Arenal ou Emilia Pardo Bazán, igual que antes fixera, por exemplo, nun ensaio titulado A escravitude das mulleres, o matrimonio formado polos ingleses John Stuart Mill e Harriet Taylor Mill. Trátase en concreto do temor a que o acceso a estudos superiores faculta as mulleres para o exercicio de todo tipo de traballos, co que non só se poñerían en cuestión os alicerces mesmos da teoría das dúas esferas complementarias pero separadas, coa pública, monopolizada polos varóns, e con elas centradas no privado, no doméstico, senón que se introduciría un factor de competencia que, unha vez instituído, ninguén sabía moi ben cara onde podía derivar. Nun ámbito moi concreto da literatura profesional, ata un autor consagrado como Leopoldo Alas, o coñecido Clarín, manifesta o seu desacougo pola presenza en aumento de escritoras que compiten nun mercado ata entón ocupado en exclusiva por varóns. Mais preto de nós, as coñecidas dificultades que ten Rosalía de Castro e que ela mesma sinala para ser públicamente recoñecida como escritora de seu, en parte tamén camiñan por aquí. En este mesmo senso, é moi indicativo que no Congreso Pedagóxico Hispano-Portugués-Americano de 1892, diante da cuestión que interroga os asistentes sobre o acceso das mulleres a todo tipo de traballos, a resposta sexa negativa. Mestras, telefonistas, contables, farmacéuticas, médicas de mulleres ou bibliotecarias, sí. Mais farmacéuticas, enxeñeiras, biólogas, abogadas, xuíces, notarias ou veterinarias, non. En 1839, o coruñés Ramón de la Sagra, entón xa un persoeiro con nome propio noido do reformismo social, apela ás mulleres para que saian do seu acubillo e lles ofrece o teito doméstico e asuman o seu destino social. Convídas a abandonaren a súa zona de confort
e a proxectarse cara ao exterior para labrar a felicidade general. O chamamento responde unhas coordenadas moi concretas. As necesidades sociais obrigan a que as donas estendan a súa natural capacidade para os cuidados ao conxunto dos necesitados e menesterosos, que, de xeito paradoxal, son moitos mesmo neste século de rápidos progresos materiais. En especial, raparigos e mulleres deben ser o obxecto preferente da súa protección, porque obxectivamente son os máis damnificados por un progreso que non fai prisioneiros nin agarda por ninguén, e porque resultan os máis febles na loita pola supervivencia. Ser nais sociais é o seu destino na sociedade moderna, di de la Sagra. E iso exixe participar da esfera pública e inserirse en coordenadas que trascenden o doméstico. Velaí outro eido respectable para a actuación feminina, o da beneficencia entendida en sentido amplo, que mantén ademais unha relación tan lóxica como estreita co educativo que vimos de repasar, de tal xeito que a opción combinada de protección e formación permitiría nun futuro vindeiro, aínda que indefinido na súa concreción temporal, chegar á cobizada sociedade liberal de clases medias que imaxinan os reformadores sociais. As implicacións políticas dunha tarefa semellante saltan á vista. Primeiro, porque supón un horizonte de enxeñaría social que inclúe unha evidente opción ideolóxica. Segundo, porque ten unha afectación colectiva e comunitaria de dimensións potencialmente moi amplas. Terceiro, porque unha actuación no eido da reforma e auxilio social pode provocar sinerxias de significado político. E cuarto, porque a cuestión da beneficencia tamén é, e non dun xeito simplemente lateral, un tema de orde pública. De feito, é a ollos das autoridades, sacar das rúas os esmoleiros, os pobres de pedir, e en xeral, a todos cantos non son quen de subir ao barco do progreso e quedan tirados nas beiras, moitos deles, mulleres e nenas, é o obxectivo primario. Unha vez recollidos e controlados, xa se verá que facer con eles. E como a capacidade de xestión e de financiamento do Estado é tan limitada, está tan exixida por outras cuestións, de novo fais unha apelación á sociedade civil. A aposta en funcionamento do que os reformistas chaman a poderosa palanca del asociacionismo, para que asuma estes deberes. Neste eido, e como xa vimos que acontecía no educativo, pero agora aínda con máis forza e máis argumentos, o mantra do Estado mínimo e de baixo custo tan querido para a versión do liberalismo dominante a mediados do século XIX resoa unha vez máis con forza, inspirado sobre todo por un exemplo británico que con máis intencións que recursos se tenta reproducir en España. As posturas agora bambean entre un liberalismo moderado que prefire unha beneficencia liderada pola administración e auxiliada pola iniciativa particular de alicerce francés, e os liberais progresistas que optan, co ollo posto en Inglaterra, porque sexan as forzas da sociedade civil as que encabecen o proceso, cun Estado que prefire máis centrado na tarefa legislativa en ofrecer solucións naqueles casos aos que polas súas dimensións o asociacionismo filantrópico non poida facer fronte. Mais con independencia de intencións e preferencias, atesta na realidade impón a súa lei e obriga a facer da necesidade de virtude. A dimensión da tarefa e a moi limitada disponibilidade de recursos institucionais forza a espremer todas as posibilidades e a non desbotar ningunha alternativa. Como acontece en tantas ocasións cando estamos a tratar do século XIX, de quedar só coa letra da lei estaríamos sendo vítimas dun espellismo. En menos de 30 anos asistimos á promulgación de dúas leis xerais de beneficencia, en 1822 e en 1849, sinal da preocupación legislativa que esperta o asunto. Nelas e coas lóxicas diferenzas, fíxase a estrutura administrativa e xerárquica que ordena a prestación de servizos, cun papel moi relevante, sobre todo de concellos e deputacións. O problema está, como xa analizamos ao falar do eido educativo, nas moi limitadas capacidades financeiras das institucións locais, superadas por unhas obrigas de gasto para as que non están preparadas. Esta situación de arcas baleiras combínase en especial a partir de 1836 co desenvolvemento da política desamortizadora que afecta aos bens da Igrexa, de tal xeito que a tradicional actividade caritativa das institucións eclesiásticas, básica na xestión e no control da miseria, diminúe moitos enteiros sen que o Estado liberal este en disposición de ocupar o enorme baleiro que entón se produce. Na Gaceta, o antecedente do moderno Boletín Oficial del Estado, nos boletíns provinciais, e mesmo nas actas dos concellos, a legislación sobre a beneficencia é abondosa. O esquema xerárquico nos que se integran os diferentes niveis da acción gubernamental está claro, e sinalanse os fondos e as partidas das que debe de sair o necesario socorro. Todo isto é importante porque cobra o costado imprescindible da organización e da planificación, mas resulta insuficiente cando as partidas orzamentarias destinadas a solucionar as necesidades da poboación son escasas e o que resulta máis grave, en boa medida ficticias,
por canto a súa presenza no papel non garda correspondencia nin coa realidade nunhas tesourerías locais orfas de fondos, nin cuns recursos humanos apenas presentes. Recorrer as virtudes do asociacionismo, un lugar común para as décadas centrais do século XIX, é un dos paliativos que se pon en marcha. Desde concellos e diputacións o chamamento dirixese en especial ao colectivo feminino, aquelas damas dotadas, como din as cartas de convite que se redactan, de sensibilidade, formación e talento, e dispostas a ofrecer unha parte do seu tempo de lecer a prol dos máis necesitados. A componente elitista e de clase da chamada é clara, porque por entón a formación e o tempo de lecer, fariña doutra muiñada e a sensibilidade, son un privilexio só ao alcance de mulleres burguesas e aristócratas. Do mesmo xeito que queda clara a subordinación xerárquica a respecto da administración, coa que actuarían estas damas asociadas no caso de aceptaren o convite. As regras do xogo están claras, mas unha vez que a partida comeza, xa se sabe que cada xogador manexa as súas cartas o mellor que pode sabe, sen que os resultados estean determinados de antemán, por máis que caiba agardalos. Coñecemos bastante ben o caso da Asociación de Señores de Beneficencia que se ergue na Coruña en 1839 como resposta á chamada feita desde o Concello, unha demanda de colaboración que atopa con moitas outras poboacións do Estado, aínda que con resultados desiguais. No fundamental, o que se solicita das señoras coruñesas é daren o paso da caridade particular, a desmola diaria de misa de 11, á colectiva, á beneficencia organizada. Pídeselles que asuman o seu deber como nais sociais e que sitúen as virtudes domésticas que se lle supoñen a prol dunha mellora da sociedade, que ocupen xa que logo un espazo na esfera pública, en que sexa modesto, subordinado aos gobernantes varóns e con atribucións limitadas. Mais o que acontece desde entón na cidade herculina, como adoita pasar cando se abre unha fiestra de oportunidade, así sexa pequerrecha, de certo que non entraba nas previsións dos ben intencionados concelleiros, que imaxinarían un grupo de señoras dócil ás súas indicacións, sen iniciativa propia e de actuacións limitadas e pouco ambiciosas. Porén, xa se sabe que as reformas cargas o demo, e unha vez en marcha, a súa dinámica é difícil de predicir e de controlar. Meu dito, meu feito, isto xustamente é o que atopamos coa Asociación de Señoras da Beneficencia. Desde as primeiras semanas as damas reunidas amosan unha enorme vitalidade e o que resulta máis sorprendente un debezo por acadar densidade asociativa e desenvolver unha actividade sen máis tutorías externas que as fixadas estritamente pola lei. Ata finais de 1871, o ano da súa desaparición, a asociación gaña músculo organizativo, aumenta o número de socias, adquire maior autonomía, incrementa as súas atribucións nos espazos benéficos en que ten presenza, que rematan por ser todos os da cidade. Asume máis responsabilidades nos eidos de actuación e acada unha cada vez maior autosuficiencia financeira, algo fundamental para poder negociar con as institucións públicas das que legalmente depende. Pouco máis de 2 décadas após a súa fundación, á altura de 1863, a Asociación de Señoras ten responsabilidades moi importantes na xestión diaria, no abastecemento, nas obras realizadas e no financiamento do Hospital da Caridade, do Hospicio e da inclusa provinciais e do asilo de mendicidade municipal, é dicir, en todas as institucións que acubillan doentes, orfos e esmoleiros. Da boa saúde da Asociación de Señoras ofrece excelente demostración a merca en 1860 e a finais de 1869 de 2 edificios coa perspectiva de dedicalos a tarefas de beneficencia, que de seguido ceden pola mesma cantidade en que os adquiriron, mais a pagar en cómodos prazos, a concellos e deputación, respectivamente. As damas reunidas demostran que non son ningún adorno, ningún floreiro da Xunta Local de Beneficencia diante da que renden contas, e que en absoluto se limitan a seguir o sendeiro marcado polas autoridades masculinas do Concello e a Deputación. Pola contra, non disimulan en absoluto a súa oficina proactiva, traballan con moita actividade na busca dun financiamento sempre valorado como insuficiente, e non dubidan en protestar ruidosamente cando entenden que as autoridades invaden as súas engordadas competencias ou non atenden como é mester as necesidades dos abeirados nos centros que xestionan. Neste senso son fundamentais e ao tempo incómodas para os seus interlocutores institucionais. Elas sábeno, negocian as súas relacións a partir desta posición reforzada e, en definitiva, actúan na praza pública a cara descoberta. Fano nun ámbito consentido e que conta coas beizóns da moral e a cultura dominantes. En este senso, o seu traballo non é disruptivo, ningunha ameaza para o control masculino do público, mas o simple feito de teren unha presenza cidadá tan marcada e, sobre todo, os modos e maneiras a partir dos que actúan, con iniciativa, sen atender a titorías exteriores, cunha pronunciada autonomía e cun manexo escrupuloso ao tempo que decidido dos fondos con que contan, convértenas nun activo de primeira orde e nun actor social por dereito propio. Non creban
as barreiras que debuxa o xénero, é certo, mas dilátanas e introducen nelas unha tensión que as deturpa e deixas preparadas para que outras mulleres, con ideas distintas e aspiracións diferentes, continúen na loita. Emilia Pardo Bazán, filla de Amalia de la Rúa Figueroa, unha das damas que integran a Asociación Benéfica Coruñesa, definiu en 1909 o traballo da súa nai e das súas compañeiras como un desafogo simpático para unhas mulleres cinguidas a unhas vidas marcadas polo tedio e rutina en xeral da abondo folgadas. Algo disto, sin dúbida, hai na súa actuación. Mas con ser unha premisa fundamental e de partida, nin esgota as explicacións posibles do seu activismo, nin moito menos valora con xustiza a densidade da súa axencia. Desde a súa ollada feminista e emancipada, a condesa de Pardo Bazán, a 50 anos vista, fai unha valoración extemporánea e mesmo un chisco anacrónica do feito adacadado por mulleres como a súa proxenitora, obrigadas a moverense nun contexto e dentro duns patróns de acción, dunha mentalidade duns modelos educativos que non son os das primeiras décadas do século XX. É a maldición das pioneiras, non sempre recoñecidas mesmo por aquelas chamadas a dar continuidade ao seu legado, aínda que o fagan inevitablemente ao seu xeito e a partir de criterios propios e mesmo contraditorios co traballo anterior. O que coñecemos dos alicerces teóricos que moven a acción estas damas respectables cadra moi ben con argumentacións que Concepción Arenal, ela mesma integrada na asociación durante os seus anos coruñeses, recolle por escrito en 1861 no seu coñecido A Beneficencia, Filantropía e Caridade. Un fondo de caridade cristiá, decididamente evangélica, informa a actuación e encha de trascendencia. A pobreza e a miseria, argumenta Arenal, son creacións divinas valoradas como inevitables, mas tamén é unha inspiración que procede de Deus, a que leva as mulleres que poden e saben a mobilizárense para remediar no posible estas situacións. En ningún intre se fala de xustiza social. En ningún caso se pensa en revirar as estruturas sociais tornándoas máis democráticas, máis igualitarias e con maior igualdade de oportunidades. Estas mulleres son fillas dunha revolución, da liberal de comezos do século XIX, mas viven e habitan nunha realidade que xa é post-revolucionaria. A ningunha se lle pasa polo maxín a idea dunha nova sociedade ao estilo da desexada polos levelers ingleses no século XVII, os protocomunistas de Babeuf a finais do XVIII ou os socialistas utópicos de Fourier na primeira mitad do XIX. É de certo que apenas se pola prensa coñecerían das propostas de Marx e Engels, mas tamén son plenamente conscientes de que non habitan no mellor dos mundos posibles, de que a sociedade precisa reformas e de que a caridade cristiá ofrece un bo punto de enganche a partir do que actuar. A mesma Concepción Arenal confesa moitas veces que a caridade e o pensamento reformista son os vectores que guían a súa acción, e o mesmo acontece nas asociacións benéficas femininas que agroman polos anos medios do século XIX. Paliar, diminuir, axudar a aturar mellor a desgracia é o obxectivo que se persegue, non erradicala de orixe, nin tampouco situar os alicerces que permitan a súa drástica reducción. A hora de valorar a actuación destas sociedades de señoras, compre facelo sempre dun xeito contextualizado e de acordo coas características do marco social e político que lle serve de referencia. Pode semellar obvio e necesario, mas de cando en vez convén lembrar que nas décadas medias do XIX non hai nada semellante a un estado de benestar ou un estado de providencia. Construcións que só toman corpo no século XX, non moi nomeadamente na súa segunda mitade. Alén de intencións, desexos e proxectos, a realidade cotiá impón os seus marcos, que para o caso defínese pola presenza nas rúas de centos de seres marxinados e precisados de axuda urxente. As institucións, nin por ideoloxía nin por capacidade, dispoñen dos medios con que atendelos. E por iso a existencia destas asociacións de señoras, obxecto de reclamo oficial, é sempre benvida. A marxe de que logo na concreción do seu traballo poden resultar moito menos dóciles do agardado polas autoridades masculinas. En calquera caso, o que se ofrece pouco máis que un mal teito, unha comida frugal e unhas atencións sanitarias básicas. E isto a custa de aceptar os beneficiados un réxime de vida prácticamente carcerario, con saídas pautadas e controladas, e sempre coa obriga ao regreso nocturno. O objetivo fundamental, non esquezamos, é sacar a miseria, a desgracia, a perversión e a inmoralidade das rúas, evitar problemas de orde pública e forrar aos cidadáns de ben a visión de situacións que afén un século que segaba de ser a centuria da civilización e do progreso. Aos máis novos a idea é ofrecerlles unha capacitación que lles permita converterse en homes e mulleres útiles á sociedade, primeiro con educación básica e logo coa formación para desenvolver un oficio, mas todo a partir duns recursos moi limitados. No reparto da escaseza, ademais, o xénero marca diferenzas e introduce un criterio de desigualdade xa de partida. Na escola do hospicio, eles dispoñen de mestres titulados, mentras que elas só de irmás da caridade sen capacitación oficial. Eles contan con algúns obradoiros formativos e con oferta de traballo exterior relativamente variada.
ela só con labores de agulla e unhas posibilidades de ocupación prácticamente cinguidas ao servizo doméstico. Para os recollidos de maioridade, moitas delas mulleres, porque a feminización da pobreza é marca de fábrica da sociedade galega desde o século XVIII, as alternativas prácticamente quedan reducidas a sobrevivir un día máis. Que as mulleres se ocupen de tarefas educativas, actúen no proveito da infancia analfabeta, ofrezan acubillo a persoas desvalidas, a nenas e nenos esquecidos e deitados nas cunetas do progreso, contémplase con relativa normalidade por unha sociedade que, como ben soubo ver hai anos o mestre historiador Xosé Ramón Barreiro, imaginábase cabalgando nas ancas do progreso. Porén, é de acordo co repaso que vimos de efectuar, a presencia das femias nestes espazos da educación e da beneficencia non estivo exenta de tensións e precisou de esforzos argumentais e de non poucos traballos para acadar unha relativa normalización. A liña de continuidade que se establece entre os seus atributos naturais e biolóxicos, entre a súa natureza sexual e a súa sensibilidade maternal e o desempeño de labores vencelladas coa educación e a atención aos máis desfavorecidos, facilita a atención e naturaliza a súa inclusión organizada no espazo público. Que logo algunhas destas mulleres, unha vez desenvolven estas ocupacións e demostran nelas a súa valía, se apoderen e imaginen camiños de seu cada vez máis autónomos a respecto de calquera titoría masculina, chegará mesmo a valorarse con máis resignación que a convencemento, como a peaxe a pagar por unha integración que se imaginou controlada, pero que unha vez en marcha voou máis libre do que moitos desexarían. Nada disto, porén, debía acontecer no eido da política formal. Desde as súas mesmas orixes, as revolucións liberais xeran constitucións e ordenamentos de menor rango que sitúan o sexo feminino fora deste ámbito. De tal maneira que en España a manifestación máis evidente, máis simple da cidadanía política, a posibilidade de votar para elixir o poder legislativo, non se acada ata 1931. No século XIX, a política represéntase como un couto reservado para os varóns, un espazo dominado pola hombría, e non poucas veces pola testosterona, como unha dimensión hostil ás femias que repugna á súa natureza sensible e delicada. Na definición ortodoxa que no decurso do século se crea do xénero masculino, do varón que imagina o liberalismo e a cultura burguesa, a acción política aparece como fundamental, como un dos atributos que se declinan na configuración do home moderno. A política é debate, argumentación, discusión, enfrentamento, violencia verbal, excitación e non poucas veces malas artes, disimulos, enganos. É un tema serio, formal, racional, no que os sentimentalismos non teñen cabida e que obriga os practicantes a unha enorme moralmente perigosa exposición pública. É estar na ágora, no foro, na praza pública, na prensa, na boca de todos, recibir ataques e contestalos, aturar críticas feroces que por veces entran no personal e noutras faltan ao debido decoro. Para que ora nos interesa, a política non é país para mulleres. Na división sexual que ordena os xéneros na sociedade liberal, nesa teoría das dúas esferas separadas e complementarias que diferencia os homes das mulleres, o público, o político resérvase en exclusiva para eles. Esta visión do mundo da política, que por suposto é unha creación masculina, chegou a callar con forza na mentalidade de moitas mulleres, mesmo na de aquelas mellor formadas e máis afeitas a figurar na esfera pública. O mellor exemplo de Concepción Arenal, que valora as súas conxéneres válidas para calquera tipo de profesión, mas que exclúe explícitamente o eido político do conxunto de ocupacións respectables, cando menos a partir dos termos en que se manexa por entón a política estatal. Sería o seu particular territorio comanche. Na apariencia, segundo o que vimos de dicir, semellaría que pouco se pode argumentar a partir do binomio muller e política, e que sería isto un couto vedado para eles, mas a cousa non é tan simple. E non é por varias razóns. A primeira, porque non fallan voces femininas que discuten esta súa exclusión da política desde o mesmo intre no que se articula. A primeira é máis coñecida da francesa Olympe de Gouges, que en 1791 solicita para as mulleres iguais dereitos políticos que para os varóns. O chamamento, porén, non atopa un terreo adubado para agromar, porque o contexto é moi pouco receptivo a este tipo de peticións. Mas, a pesar disto, a idea da injustiza que supón a marxinación política das femias mantense no ambiente. De tal xeito que, mediado o século XIX, a exigencia participativa retómase da man, por exemplo, da francesa Victoire Léodile Bérat, máis coñecida por seu alcume de André Léo, das norteamericanas Lucretia Mott e Elizabeth Cady Stanton, impulsoras da Declaración de Seneca Falls en 1848, coa súa coñecida afirmación de que é deber de las mujeres deste país asegurarse el sagrado derecho ao voto, xerme da que será a primeira organización sufraxista, a Asociación Nacional pro Sufraxio da Muller, de 1868, da italiana Anna Maria Montzoni ou das inglesas Millicent Garrett Fawcett e a máis coñecida Emmeline Pankhurst, nomes clave no desenvolvemento do sufraxismo británico. De todas beberán as súas homónimas españolas, aínda que cunha actividade cinguida no fundamental ao primeiro tercio do século XX.
Unha segunda razón que enche de contido o par muller política e que permite a súa abordaxe apunta a unha concepción ampliada do que supón participar en política. O concepto de cultura política permite ollar o universo do político como algo máis que votar, integrarse nunha agrupación partidista, compartir unha ideoloxía ou perorar nun mitin. Política tamén é, como vimos de repasar, fai só apostar públicamente pola educación das nenas e traballar para acadala. Ou ao loitar porque as desfavorecidas pola fortuna teñan unha mínima oportunidade de desenvolvemento vital. Política faise escribindo en xornais, publicando poesías ou obras en verso e prosa nas que se ofrece opinión en primeira persoa ou por persoaxes interpostas. E as mulleres, con moitos atrancos, non deixan de aumentar a súa presenza nestos eidos da escrita pública dende mediados do século XIX. Aí están Carolina Coronado, Gertrudis Gómez de Avellaneda, María Mendoza de Vives, Manuela Cambronero, Josefa Massanés, Robustiana Armiño, Cecilia Boldefaber, Pilar Sinués, Miquela de Silva, Vicente García Miranda, Amalia Fenollosa, Patrocinio de Villadna, a carón das máis achegadas a nós, Juana de Vega, Rosalía de Castro, Concepción Arenal, Filomena Dato, Emilia Carré Torres, Emilia Pardo Bazán ou das menos coñecidas, Nicolás Añón, Felicia Ober, Clara Corral Aller, Francisca Herrera Garrido ou Narcisa Pérez Reollo. A cultura política desenvolve-se igualmente pola vía dos símbolos e das cores, que configuran marcadores de identidade recoñecibles para os contemporáneos dos feitos e que transmiten información e opinión a partir dunhas claves das que fan parte os inseridos na vida pública do momento. É o caso das cintas verdes, símbolo do liberalismo, que locen orgullosas mulleres luguesas, coruñesas ou composteláns na primeira mitad do século XIX, como tamén o dos pañuelos a lo Griñó, en referencia a nai fusilado do líder carlista Ramón Cabrera, que levan as que participan de leas carlistas, ou as borbónicas flores de lis, que engalalan as seareiras do futuro Alfonso XII aló por 1871 e 1872. Como tamén serven para transmitir e defender contidos de carga política e, cando menos en potencia, as actitudes e xestos públicos protagonizados por mulleres, sexan as anónimas que berran contra o injusto imposto de consumos, a prol de pan barato, ou se mobilizan fronte das quintas que secuestran os seus fillos, ou sexan damas respectables da alta burguesía da aristocracia, que en salóns, en faladoiros e nos paseos públicos botan pestes contra María Victoria dal Pozzo, a muller do rei Amadeo I. No binomio muller e política compre a SEMADE incluir a todas aquelas que, diante da imposibilidade de participar na vida política cara descoberta, fana a partir dun rexistro informal, con actuacións entre bastidores, sen se expoñeren abertamente na praza pública, mas que influen nunha proporción que apenas podemos intuir en decisións e actuacións de significado político. É o exemplo xa repasado da nosa Juana de Vega, mas tamén do de outras moitas mulleres liberais que estudos recentes sitúan como conselleiras áulicas de persoeiros con peso específico na política decimonónica. Caso de Jacinta Martínez de Sicilia, a esposa do rexente Baldomero Espartero, de Emilia Duvermer, muller e logo viúva dun mártir do liberalismo como foi Luís de Lacy, de Luisa Sáenz de Viniegra, a compañeira do fusilado José María Torrijos, da infanta Luisa Carlota, esposa de Francisco de Paula, o irmán de Fernando VII, ou da moi coñecida Mariana Pineda, ou da duquesa de la Torre, Antonia Domínguez Burrell, a esposa de Francisco Serrano, rexente do reino en 1869 e presidente da Primeira República en 1874. Todas, desde a sombra, aínda que por veces a súa intervención fose de coñecemento público, dotadas dunha influencia política tan difícil de concretar nos seus alcances como desacougante para un público masculino inquedo por semellante inxerencia nunha esfera considerada da súa única e exclusiva incumbencia. Unha derradeira liña de fuga que apunta ao par política muller e que resulta en especial relevante porque interpela as mulleres en canto colectivo e non a partir de criterios singulares, é a que se define a partir da toma en consideración da moi axitada dinámica política que caracteriza a España decimonónica. O peso do contexto, sempre condicionante a respecto das posibilidades de acción dos actores históricos, ten unha enorme influencia na explicación do variable papel público que as femias asumen no decurso do século e que debuxa unha marcada traxectoria en forma de dentes de serra. A coñecida como Guerra da Independencia entre 1808 e 1814 propicia un primeiro espazo no que o colectivo feminino gaña protagonismo. Como é coñecido, os acontecementos bélicos supoñen unha creba das convencións sociais, de tal xeito que os marcos establecidos como fronteiras definitorias do que pode e non pode facerse escachan en mil pedazos. En esta situación, a actuación das mulleres sae do molde que as cingue a prol da asunción de papéis atentón inéditos e impensables por transgredir a norma. A excepcionalidade do intrahistórico levas a ter un protagonismo público que en calquera outra circunstancia sería imposible.
Aquí atopamos mulleres que empuñan as armas e loitan contra do inimigo, que toman partido e defenden unha causa. Vémolas na estampa de Francisco de Goya que titula E son feras, nas que, se abandonaren o seu papel protector de nais e cos seus fillos ao lombo, acometen a lanzadas aos soldados napoleónicos. Ou nas recreacións entre o mito e a realidade de figuras como Agustina de Aragón ou Manuela Malasaña. Anónima, mas ao tempo moi real e chea de significado, e a moza de Ribadavia, morta polos franceses cos beixos negrexados de esgazar cartuchos, ou as veciñas de Curcubión que, olvidadas de su sexo, atacan unha escolta napoleónica que leva prisioneiros cara a Compostela. Fundamental é o seu papel nos traballos de retagarda e de auxilio dos combatentes, que arrexan provisións e armamento, cavan trincheiras, erguen antepeitos, curan feridas, actúan como espías e, por suposto, padecen represión e morte. En faladoiros como o que mantén Frasquita Larrea en Cádiz, chamase a loita e resistencia. Outras escriben proclamas patrióticas, outras erguen sociedades patrióticas de señoras, caso da Marquesa de Villafranca, e outras, en fin, mesmo dirixen e escriben periódicos. É o caso, é o que fai María del Carmen Silva fronte ao Robespierre español nos meses que o seu home pasa na cadea. O trino liberal de 1820 a 23 é outra fiestra oportunidade para a implicación política ao sexo feminino, tanto pola vía anónima da presenza de mulleres das camadas populares, nos balbordos contra Fernando VII ou contra algúns dos seus gobernos, como pola asistencia ás reunións das sociedades patrióticas que agroman en vilas e cidades. Porén, continúa a súa exclusión formal da vida política electoral, como amosa que na votación feita nas Cortes, en que se discute a posibilidade de permitir a entrada de mulleres ás sesións, ou non gaña con moita diferenza. A represión absolutista do período de 1823 a 1833 devolve protagonismo ás mulleres sinaladas por liberais. Son esas amazonas de la libertad que estudan Juan Francisco Fuentes e Pilar Garí, máis de 1000 recollidas con nomes e apelidos, entre elas Juana de Vega, que participan en actividades de espionaxe e conspiración a carón dos varóns, coa idea fixa de devolver a liberdade e orde constitucional ao país. Entre o remate da Guerra Civil que enfronta a liberais con carlistas en 1839 e o comezo do coñecido como bienio progresista en xullo de 1854, o binomio que estamos a repasar de muller e política perde parte do seu brillo. Son tempos de pós-revolución e de construción institucional do Estado, que conforman un caldo de cultivo nada favorable a teren as mulleres axendas de seu na vida pública. A situación varía a partir do verán de 1854, cando un novo episodio revolucionario inaugurou o coñecido como bienio progresista, unha xera de aceleración do tempo histórico que devolve espacios de acción para o mal chamado sexo feble. O que acontece, a diferencia do repasado ata o de agora, é que a politización feminina toma unha derrota pouco explorada nos anos anteriores. Por canto, non son as liberais nin as progresistas as que gañan protagonismo, senón que a vanguarda ocupan as mulleres de pensamento político conservador. A política religiosa do bienio, marcada pola desamortización de Mendizábal e o debate nas Cortes sobre a liberdade de cultos, xera unha reacción da Igrexa que ten un polo fundamental nas mulleres, ás que se lles pide facer política co encargo de organizar manifestacións en contra destas medidas e recoller sinaturas de protesta. Fano de boa gana e con afervoamento, e de feito inauguran unha práctica de ocupación de espazos públicos e de posicionamento explícito no debate político que terá continuidade reforzada tanto no sexenio democrático como no último cuarto do século XIX, coas católicas e as súas organizacións convertidas en actores por dereito propio. Gañan, ademais, autonomía, ao pasaren dunha estricta dependencia inicial da xerarquía a desenvolverense cunha voz propia cada vez máis independente. Mantéñense obedientes, como non podía ser de outro xeito, mais ao tempo amplían as fronteiras do seu quefacer e adquiren un protagonismo impensable unhas décadas atrás. Definitivamente, a politización feminina tamén avanzaba polo costado situado máis á dereita. Non tanto pola beira situada máis á esquerda, o espazo de liberdade política que supoñen o sexenio e a Primeira República serve para que xurdan varias agrupacións femininas cunha moi definida orientación ideolóxica. O precedente sitúase uns anos antes, na xeira do bienio progresista, cando despuntan os primeiros gromos dun socialismo utópico de raíz fourierista, da man de dúas mulleres gaditanas, María Josefa Zapata e Margarita Pérez de Celis, que na campaña doutras como Rosa Butler, Joaquina García Balmaseda ou Adela de la Peña publican o xornal El Pensil Gaditano, reiteradamente perseguido polas autoridades tanto civís como eclesiásticas, escandalizadas diante das propostas que inclúe en materia de política social, laboral e de emancipación feminina, cun ton que mestura chamamentos á democracia cun humanismo cristiá crítico coas injustizas que xera o capitalismo. En 1864 crease a Sociedade Abolicionista Española,
que logo se dota dunha sección feminina, e non resulta nada forzado vencellar a necesidade de rematar coa escravitude en Cuba e Porto Rico coa propia reivindicación emancipadora da banda de mulleres que non aceptan a súa submisión ao canon proposto do Anxo do Fogar. Xa no sexenio, en 1869, xorde en Madrid a Asociación Republicana de Mulleres, con réplicas noutras cidades como Cádiz, Alacant ou Palma de Mallorca. Acontecen as primeiras folgas con protagonismo feminino en Málaga, Cádiz ou Sevilla, que teñen un precedente egrexio na das cigarreiras coruñesas de 1857. E mulleres atopamos igualmente nas protestas contra o servizo militar ou contra a suba dos prezos. Algunhas, as máis revolucionarias, afílianse á AIT, a Asociación Internacional de Traballadores. É o caso de Guillermina Rojas, de Margarita Pérez de Celis ou de Francisca Gente. No entanto, que outras falan no republicanismo federal e mesmo chegan a falar en casinos republicanos, a participar como oradoras en mítines a carón de líderes como Pablo Iglesias ou Anselmo Lorenzo e a facer parte do experimento revolucionario cantonal de Cartagena durante a Primeira República. Mais todo fan a contracorrente, cun enorme esforzo e un fenomenal desgaste a nivel persoal e social. Son pioneiras e isto ten un custo tanto a respecto das súas conxéneres, que no xeral nin as comprenden nin as apoian, como dos seus correligionarios varóns, que as ollan con desconfianza, cando non con condescendencia. Isto explica, por exemplo, que se ven nas cortes do sexenio se discute por primeira vez a posibilidade do sufraxio feminino, nun contexto no que viña de ser aprobado universal masculino, as súas señorías voten en contra. Que na Lei de Matrimonio Civil de 1870, promulgada co compostelán Montero Ríos como ministro de Xustiza e que lle valeu o alcume de Lutero Ríos, a subordinación e a obediencia da esposa ao marido se manteñen como obriga, ou que a presencia e a participación en asociacións políticas teñan que gañala a cobadazos e empurróns. Nada é nin doado nin gratuito para elas, nin siquiera cando se trata de situarse e tomar protagonismo en espazos políticos que en principio se podían valorar de amigables, como o federalismo, o marxismo ou o anarquismo. De aquí a finais de século, e dentro da xa da coñecida como primeira restauración, con Cánovas e Sagasta en amigable reparto do poder, a evolución do binomio muller política atopa os seus vectores de maior proxección á marxe dos partidos da quenda. Dun lado, coa progresiva articulación das mulleres católicas, interpeladas a traballar en contra da laicización da sociedade e, sobre todo, logo da encíclica Rerum Novarum de 1891, a integrarse nun catolicismo social que, dentro de parámetros conservadores, tamén busca a mellora da situación social e laboral da muller traballadora e unha relación máis igualitaria dentro do matrimonio. Do outro lado, compre registrar o activismo feminino de figuras hoxe ben estudadas como Rosario da Cuña ou Ángeles López de Ayala, republicanas, masonas, anticlericais e librepensadoras. Séganse olladas con desconfianza e prevención, mesmo polos seus compañeros de loita. E por iso ata un republicano tan cumprido como Melquiades Álvarez, en 1889, négase a compartir tribuna cunha muller, mas non por iso desfalece na súa loita por facerense con espazos na esfera pública pola vía das colaboracións en prensa, a participación en mítines ou formando parte de accións reivindicativas no seido social e laboral. Noutros casos, o compromiso exprésase poñendo ás súas fillas nomes tan cheos de significado como fraternidade, progreso, redención ou federación, con algún que outro exemplo extremo e un punto sincrético como a da rapariga chamada Democracia, Dolores, Esperanza, Caridade. Por certo, non son poucas as mestras xeneralmente vencelladas coa Institución Libre de Ensinanza que figuran na vanguarda deste activismo. Cara a final de século, os avances acadados son aínda modestos. Se ben sitúanse na liña dos países veciños europeos, onde a manifestación máis obvia da cidadanía política, a posibilidade de votar, terá aínda un longo, traballoso e accidentado percorrido nas primeiras décadas do século XX. Abonda con indicar que en Gran Bretaña o sufraxio feminino en igualdade co masculino acádase en 1928, non tanto que as francesas teñen que agardar a 1944, xa que logo o caso español, co acceso ao sufraxio en 1931, atopas a medio camiño. No gonzo simbólico do ano 1900 é claro que as mulleres gañaran peso específico na esfera pública respecto da situación de partida 100 anos antes. Que restaban espazos por acadar tamén era evidente, mas o camiño aparecía cando menos balizado e na onda do que acontecía na contorna europea. Coa chegada da Segunda República, o proceso acelera e adquire velocidade de cruceiro, mas xa se sabe que a evolución histórica é calquera cousa a gas lineal e un golpe de Estado fascista crúzase no camiño e impón unha ditadura de 40 anos. Aquí, nesta ditadura, e non nun século XIX tan desprezado como descoñecido, sitúase a cesura
e a distancia coas democracias europeas posteriores á Segunda Guerra Mundial, que tanto custará recortar a partir da morte do ditador. Tamén, e case habería que dicir especialmente, no referido á historia das mulleres. Remato xa, mas quero facelo en dúas quendas. En primeiro lugar, reproducindo as palabras que Emilia Pardo Bazán escribe na súa descripción das mulleres campesiñas galegas aló por 1881. Elas cavan, sementan, recollen, regan, esfollan, baten o liño, tecen, cargan co centeo, amasan a fariña do trigo do millo, collen leña no monte, apacentan o boi, muxen a vaca, van ao mercado co leite, os ovos, as galiñas, as verduras e os queixos. Así vive a mujer gallega, afanándose sin tregua ni reposo, luchando cuerpo a cuerpo contra el hambre que la acecha. Pobre mujer que de todos es criada y esclava, del abuelo gruñón y despótico, del padre mujeriego y amigo de andar de taberna en taberna, del marido brutal quizás, del chiquillo enfermizo que se agarra a sus faldas lloriqueando, de la vaca ante la cual se arrodilla para ordeñarla, del ternero, del cerdo para el que cuece un caldo no muy inferior al que ella misma come, y hasta del gato al cual sirven una escudilla de barro las pocas sobras del frugal banquete. Mas tamén, en segundo lugar, non pode deixar de pasar a oportunidade que me ofrece unha palestra tan distinguida como esta para denunciar, única e exclusivamente no meu nome e unindo miñas verbas as de personeiros como o escritor David Grossman, o historiador Omer Bartov, ou os 1.200 académicos israelíes críticos coa actuación do Estado de Israel en Palestina, o asesinato deliberado e masivo de tantos nenos e nenas na Franxa de Gaza, de tantos homes e mulleres mortos polas bombas, as balas e a fame, vítimas inocentes dun Estado xenocida que esqueceu a súa propia historia e que por iso repite agora as atrocidades nos seus días perpetradas polos nazis, mas tamén indirectamente dunha comunidade internacional que fai menos do que podería por frear esta matanza e que nada aprendeu de tantos e tantos xenocidios como se teñen producido no pasado século XX. Moitas grazas pola súa atención. De seguir a palabra, don Andrés Couso Viana, presidente do Consello de Estudantado da Universidade de Santiago de Compostela.
Señor Presidente da Xunta de Galicia, señor Conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, señor Reitor Magnífico, señores reitores da Universidade da Coruña de Vigo, vicerreitoras e vicerreitores, secretarios xerais, membros do persoal técnico de xestión, administración e servizos, do persoal docente investigador, compañeiras do estudantado galego, autoridades, estimada comunidade. Hoxe comezamos un novo curso e, ademais, por terceiro ano consecutivo na nosa universidade, despois de 90 anos dende o discurso de Fernández del Riego, o estudantado consolida a participación neste acto. E isto debe ser un orgullo para todas nós, porque escoitar o estudantado, neste e en todos os espazos, é imprescindible para crear a comunidade e o sentimento de pertenza do que tanto falamos. Por iso, convido ás equipas de goberno das outras universidades galegas a que se unan a escoitar o estudantado no inicio de curso. E a Consellería de Educación e a Secretaría Xeral de Universidades reitérolles que o estudantado galego quere un Consello Galego de Estudantado Universitario. A nosa voz ten que ser escoitada para construir unha universidade mellor. Nesta universidade non só comeza un novo curso, senón que celebramos 530 anos de historia. Dese máis de medio milenio, imos xa camiño de facer un século reivindicando a galeguización da universidade e os dereitos do estudantado universitario. A Universidade Galega non só non está a reverter a perda de galegofalantes, senón que é a día de hoxe unha máquina destructora de paleofalantes, é dicir, o estudantado entra falando galego e sae falando castelán por ser esta a lingua maioritaria da docencia e a lingua vehicular nas cidades galegas. Proba disto son os datos que amosan cifras nefastas de docencia en galego nas titulacións de Ciencias da Saúde, na USC en torno ao 5%. Compre xa solucionar este problema e para isto é imprescindible o compromiso e a acción das equipas de goberno e da Consellería. Como xa ven sendo habitual, aproveitamos este momento para recordarlles ás autoridades presentes cales son as principais problemáticas que afectan ao estudantado universitario e que son chave, ao meu parecer, para garantir o éxito do sistema universitario galego. En primeiro lugar, hai que resolver de maneira inmediata a problemática da vivenda. O estudantado galego, particularmente o estudantado do rural, precisa de vivenda asequible e de calidade para poder estudar na universidade. As tácticas de eludir competencias xa non serven e é obriga das administracións locais e autonómica nos seus respectivos ámbitos, xunto coas universidades entenderse para dar fin a esta situación insustentable. Precisamos máis residencias universitarias públicas e tamén a regulación do mercado do alugueiro. Por este motivo, cada vez máis persoas optan por viaxar todos os días aos campus universitarios en lugar de vivir nas cidades, e isto pon de manifesto as enormes ceibas nas infraestructuras de transporte que sofre o país. Eu, como estudante do campus de Lugo, querolles lembrar especialmente que Lugo segue sen ter tren e as comunicacións por autobús son terribles, cunha autovía aínda sen rematar no ano 2025, o que implica que ou vives na cidade de Lugo ou non podes estudar no seu campus. Por outra banda, as universidades teñen que seguir traballando pola mellora da conciliación das clases coa nosa vida laboral e persoal. Temos que seguir mellorando mecanismos de conciliación como a dispensa académica, entre outros. Neste sentido, gustaríame que o profesorado tivese presente no momento de revisión das programacións docentes das súas materias que permitir dispensa académica non pode pasar por facer preguntas extras no exame final, sen ningún tipo de seguimento ou de oferta de recursos adicionais para facilitar o estudo aqueles estudantes que teñen que compatibilizar a vida académica coa laboral, que cada vez son máis. Por iso, e tamén no espírito do que a USC se integra na Alianza Europea e Uniwell, para termos un maior benestar, debemos crear facultades e campus máis amables co estudantado, creando espazos autoxestionados por nós, para que no caso de non poder voltar a casa en todo o día, teñamos un espazo onde vivir e descansar fora das aulas. A terceira cuestión son os sistemas de garantía da calidade.
Estes documentos que teñen milleiros de páxinas e, se ben pode ser que melloren algúns aspectos a nivel da calidade do centro, non teñen repercusión algunha dentro das aulas. O estudantado non cobra as enquisas porque a percepción xeral é que as enquisas non serven para nada. A representación do estudantado fártase de facer campañas para chegar ás porcentaxes mínimas de participación das enquisas de calidade, pero precisamos que a avaliación da calidade teña un mellor deseño e, sobre todo, garantías de que, tanto para ben como para mal, a calidade da docencia ten consecuencias. En cuarto lugar, o infrafinanciamento das universidades. As infraestructuras das nosas universidades están gravemente deterioradas. Podemos poñer exemplos como a Sala de Estudos Xoana Capdeviel na UDC, a Facultade de Farmacia na USC ou a Facultade de Traducción na Universidade de Vigo. Todo isto enmárcase nun contexto de privatización do sistema universitario que pon en risco o modelo de educación pública e o tan mencionado ascensor social que pode chegar a ser a universidade. Finalmente, gustaríame facer unha reflexión xeracional. O estudantado galego e a mocidade galega no seu conxunto representamos unha xeración que creceu en continuas crises. Todo o futuro ideal que se nos prometeu se nos esforzábamos cos nosos estudos vese truncado cada ano. Por unha banda, as crises económicas e as políticas neoliberais frean o acceso a traballos en condicións dignas e permiten a especulación con bens de primeira necesidade, como xa comentado o uso da vivenda. Pola outra banda, as crises humanitarias, como a provocada polo xenocidio que está sendo perpetrado polo Estado de Israel e os Estados Unidos coa complicidade da Unión Europea en Palestina. Todas as súas universidades e campus de Palestina foron destruídos. Non allá isto, a crise climática, pola súa parte, fainos albiscar un futuro desolador. Vivimos nun estado de emerxencia que aumenta as temperaturas a máximos históricos e altera os nosos climas. Son exemplos a dana que afectou as compañeiras da Universidade de Valencia e da Politécnica de Valencia ou os lumes que durante este verán arrasaron co noso país e con el a esperanza dunha vida próspera nel. Nesta realidade, a mocidade e a sociedade no seu conxunto espera unha resposta de quen nos goberna para que situacións descontroladas e caóticas como as deste verán non se repitan. E, porén, atopámonos con gobernantes que se poñen de perfil cando se está a cometer un xenocidio en Palestina. Gobernantes que ocultan ou que xeran bulos das catástrofes para evitar desgaste político, no canto de responsabilizarse dunha boa xestión en política forestal e na prevención de incendios. Ou mesmo que posibilitan a instauración de proxectos ultracontaminantes como Altri ou a mina de Touro, destructores de ecosistemas e mesmo dos métodos de subsistencia de milleiros de persoas que vivimos ao redor do Ulla. A Universidade ten, neste contexto, un rol imprescindible como alicerce do pensamento crítico para que a mocidade desgastada e desesperanzada da que formo parte poidamos ter a esperanza dun presente e dun futuro mellores. Moitas gracias. Ten de seguido a palabra o profesor doutor don Antonio López Díaz, reitor magnífico da Universidade de Santiago de Compostela. Señor presidente da Xunta de Galicia, reitor da Universidade da Coruña, reitor da Universidade de Vigo, secretaria do Consello Social da Universidade de Santiago de Compostela, presidentes dos Consellos Sociais das Universidades da Coruña e de Vigo, delegado do Goberno en Galicia, alcaldesa de Compostela, conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, profesor Veiga Alonso, presidente do Consello do Estudantado, membros dos equipos de goberno das universidades, delegados e delegadas do reitor, persoal directivo da propia universidade, valedor da comunidade universitaria e reitores, Pajares, Villares, Barro, Casares e Viaño da Universidade de Santiago de Compostela, Barja e Abalde da Universidade da Coruña, decanas e decanos,
directoras e directores de departamentos, centros e institutos de investigación. Permítanme un saúdo especial á decana da Facultade de Formación do Profesorado de Lugo, que protagoniza esta inauguración de curso por turno rotatorio. General xefe do mando de apoio á manobra, conselleiro de Facenda, membros da Mesa do Parlamento, presidenta do Consello da Cultura, presidente do Consello Consultivo, conselleiro maior de Contas, valedora do Pobo, presidente do Consello Económico e Social, presidenta do Consello Galego de Relacións Laborais, arcebispo de Compostela, secretario xeral de Universidades, secretario xeral técnico da Consellería, directora xeral de Formación Profesional, delegada da Xunta, senadores e deputados, directora de GAIN, directora da EGAP, presidente da Axencia para a Calidade do Sistema Universitario, subdelegada do Goberno na Coruña, presidentes das academias, da Real Academia Galega, da Academia Galega de Ciencias e da Academia Galega de Farmacia, membros das forzas e corpos de seguridade, concelleiros, xerentes das áreas sanitarias de Santiago e Barbanza e tamén da área sanitaria de Ferrol, representantes consulares, profesorado, persoal de Administración e Servizos, estudantado, donas e señores. É un privilexio poder tomar a palabra hoxe aquí no nome dos meus colegas reitores das universidades da Coruña e de Vigo. Por un lado, porque este será o último curso que nos toque tanto a min como reitor da Universidade de Vigo, porque este ano celebraremos eleccións nas nosas universidades. Pero, sobre todo, porque hai hoxe 530 anos, o 4 de setembro de 1495, outorgáronse en Compostela dous documentos fundamentais para o xurdimento da Universidade en Galicia. No primeiro, o abade de San Martiño, Frei Juan de Melgar, coa autorización do prior de San Bieito de Valladolid, fai doazón a Lope Gómez de Marzoa e para o colexio de estudantes que se quere fundar na cidade, la dicha casa de San Paio, castras, hortas e oficinas, corrales e edificios, excepto tan solamente el cuerpo de la iglesia de dicho monasterio, que queda para que se digan en él e celebren los oficios divinos, engadindo que promete non revocar esta dita donación. No segundo dos documentos, Lope Gómez de Marzoa dotó e fixo donación para sempre llamás al dicho colexio que ía de facer en el dicho monasterio de San Paio, según dicho es, los siguientes bienes. E aparece unha longa relación de bens que van dende Angrois ata Bayona, ao que se engaden las casas propias que teño en esta dicha cidade e outros cualquier bens raíces que hoxe este dicho día a min pertenecen, excepto el lugar de Marsoa e o casal da Horta e a Horta da Algara de Abaixo, que queda comigo e coa miña muller. Bens que representaban naquel momento unhas rendas de 50.000 maravedís. Ambos os dous documentos, aínda que outorgados perante o mesmo notario, probablemente relacionado con Marzoa, que era notario en Compostela, e con fórmulas notariais similares e propias da época, están redactados de xeito notablemente diferente. O primeiro foi escrito en castelán e o segundo, que contén a doazón de Marzoa, está en galego, aínda que con algunha palabra en castelán, o que acredita o coñecemento e uso das dúas linguas pola clase notarial do momento, algo que hoxe, 530 anos despois, sigue sendo unha aspiración. É verdade que a vida deste primeiro colexio foi efémera, xa que 4 anos despois, a pesar das manifestacións vertidas no documento de doazón que hoxe conmemoramos, e logo de cambios na congregación dos Vieitos, que decidiu destinar San Paio a convento de Moixas, déixase sen efecto a doazón no capítulo do mosteiro que se celebrou o 18 de xullo de 1499, alegando como causa a imposibilidade de cumplir un compromiso de entrega de rentas que non figuraban no documento orixinal, ao tempo que se sinala que o mosteiro quedara desierto e desamparado de monxes e era casa profanada en grande escándalo de todo o pueblo, parece que polo feito de dedicarse á formación da mocidade. Pero Lope Gómez de Marzoa era teimudo
e os estudos non se interromperon, aínda que deberon proverse de algún outro espazo ata que en 1501, o 17 de xullo, e por acordo entre el mesmo, Diego de Muros II, bispo de Canarias, e Diego de Muros III, deán de Compostela, se crease o Estudo Xeral, logo conocido como Estudo Vello, que se ubicaría no cantón da Rúa Nova, onde posteriormente se erixiu o Colexio de Irlandeses. O recoñecemento definitivo da universidade e a súa capacidade para ofrecer estudos e expedir títulos creando novas cátedras veu da man da bula de Xulo II do 17 de decembro de 1504, a petición de Diego de Muros, na que tamén se concede a exención da xurisdición do arcebispo e tamén do cabido para someter o estudo ao control do deán, nunha manifestación desa autonomía que dende eses momentos iniciais caracterizou as universidades e que segue a ser, como logo volveremos a recordar, un dos seus principios esenciais de funcionamento. Outra bula posterior, a de Clemente VII, asinada o 15 de marzo de 1526, na vindeira primavera celebraremos 500 anos desta bula, instada por Alonso III de Fonseca, inimigo manifesto de Diego de Muros, autoriza a creación do colexio por el promovido, incorporando o colexio preexistente de Diego de Muros, amplía e clarifica o réxime de estudos, prevendo que se poidan estudar artes, teoloxía e dereito, así que como o catálogo de graus a conferir, bacharel, licenciado, doutorado e mestre, mantendo a exención da xurisdición episcopal. Volvendo aos documentos orixinais do 4 de setembro, cuxos 530 anos hoxe mismo conmemoramos, podemos afirmar que nesas escrituras e nese colexio de gramática está a orixe e o inicio da Universidade de Santiago de Compostela e con ela da Universidade en Galicia. Pois, como ben sinala Xosé Ramón Barreiro, son varias as razóns que avalan ese colexio e esa data de 1495 como a orixe da nosa universidade. En primeiro lugar, porque todas as universidades históricas europeas derivan, máis que dunha decisión real ou papal pola que adquiren a facultade de impartir graus, dun proceso como o de Santiago, un colexio inicial que se vai agrandando con mestres, estudantes e ensinanzas ata consolidar o recoñecemento como que hoxe entendemos como universidade. En segundo lugar, pola continuidade do ensino dende este primitivo colexio ata a fundación de Fonseca, el mesmo solicita integrar o colexio na súa obra e mesmo ata que en 1555 Cuesta entrega unha nova planta á universidade. E, por último, tamén resulta significativo que cando no século XVIII o Consello de Castela pida datos para elaborar o escudo da universidade, os claustrais de Compostela incorporen os símbolos de Marzoa, 10 lanzas cunha palmeira no medio, xuntamente coa cruz de Diego de Muros e as 5 estrelas de Fonseca, que siguen conformando hoxe o noso emblema e que colgan tamén dos muros deste Salón Noble. Quixemos, xa que logo, facer coincidir a inauguración oficial do curso académico do Sistema Universitario de Galicia neste día tan sinalado para a Universidade de Santiago de Compostela en particular e, en definitiva, para a Universidade en Galicia. E agradezo todas as facilidades dadas polas outras universidades e tamén pola Xunta de Galicia para poder facer realidade esta coincidencia. Quero tamén agradecer ao profesor Veiga Alonso a súa lección sobre a muller na esfera pública no século XIX, unha ausencia que seguramente tivo tamén moito que ver coas dificultades para poder acceder á universidade. Concordo con el o papel relevante de galegas ilustres como Juana de Vega ou Emilia Pardo Bazán. Particularmente a esta última nunca se lle recoñecerá bastante o papel desempeñado dende a Secretaría de Instrucción Pública para a aprobación o 8 de marzo de 1910, este é o gran 8 de marzo universitario, que permitiu o acceso da muller á universidade sin necesidade de ningunha autorización administrativa previa. Detrás desta efeméride, desta celebración, non se agocha ningunha nostalgia do pasado, mais sí unha aparentemente paradoxal nostalgia de futuro que podemos identificar
co compromiso expresado nas verbas do que fora reitor da Universidade de Santiago, Rodríguez Cadarso, de ayudarla, servirla y engrandecerla para que tenga los más altos desenvolvimientos y su actuación irradie hacia horizontes más lejanos. Engadía Cadarso, para ello, ante la grandeza pasada que debe producirnos noble orgullo, no nos detengamos en demasía, lo preciso no más para que, sintiendo el acicate del estímulo y la virtud de la ejemplaridad, podamos edificar un presente que prepare el futuro grandioso que constituye nuestro ideal. Pois ben, se nos referimos ao presente do sistema universitario galego, nesta inauguración do curso 2025-2026, atrévome a caracterizar esta etapa que agora arrancamos como un período de cambios cada vez máis frecuentes e máis rápidos nas institucións universitarias. Por un lado, cambios normativos. A nova Lei Orgánica do Sistema Universitario de marzo de 2023, sen cambiar o modelo de universidade, sí que introduce cambios no marco regulador das nosas institucións que requiren, entre outras medidas, a aprobación de novos estatutos adaptados a esa nova regulación. Con distintos ritmos, a Universidade da Coruña aprobou no claustro os seus estatutos en maio, mentras que nas universidades de Vigo e Santiago estamos en fase de elaboración de cara a esa aprobación, tocarános ir incorporando eses cambios nas nosas universidades. Pero, ademais das modificacións que deben plasmarse nos estatutos, estamos xa inmersos na adaptación doutros cambios, particularmente os que teñen que ver co réxime de profesorado, na liña de reducir temporalidade, ao tempo que se estruturaliza este cadro. Podemos dicir con certa satisfacción que as universidades galegas temos feito un uso razoable e riguroso das distintas categorías, polo que tampouco resultou dificultoso artellar ese plan que, coa colaboración do Ministerio e da Xunta de Galicia e baixo o nome de María Goiri, pretende cubrir as necesidades derivadas da reducción de horas de dedicación de determinadas categorías de profesorado. Rematado ou a piques de rematar este proceso, as universidades galegas situarémonos entre as de menor taxa de temporalidade do país. E isto compre poñelo en valor. Vai ser tamén o momento de afrontar os cambios necesarios na normativa autonómica, tanto na Lei Galega de Universidades como na normativa reguladora dos consellos sociais e tamén outras máis específicas como o decreto que regula as ensinanzas universitarias oficiais, particularmente co que ten que ver cos requisitos mínimos de estudantes para adaptalos a unha nova realidade da evolución demográfica negativa, sobre a que despois volverei, no que se debe tomar en conta non só o número de matriculados, senón tamén as necesidades de profesionais, a inserción laboral dos egresados, así como a especialización dos campus. Ao mesmo tempo, vai ser necesario regular a interacción entre titulacións de universidades públicas e privadas, así como tamén o procedimento para a autorización e implantación destas últimas neste novo contexto de convivencia entre universidades públicas e privadas. Outro dos cambios que teremos que afrontar ao longo deste curso é a negociación dun novo plan de financiamento para o período 2027-2031 que dé a continuidade ao que remata en decembro de 2026. Podemos decir con orgullo que dende a creación das universidades de A Coruña e Vigo e a conformación do sistema universitario público galego se optou por unha definición de plans de financiamento plurianuais que dende o primeiro de 1990 a 1996 chegan ata o actualmente vixente que remata en 2026, algo que non é en absoluto común en todas as comunidades autónomas. Estes plans, que agora se consagran na LOSU, recollendo, por certo, unha estrutura casi idéntica á que en Galicia temos definido, son unha peza esencial da autonomía universitaria que na súa faceta financeira require suficiencia de recursos, pero tamén previsibilidade dos ingresos que permita definir políticas a medio prazo, así como a capacidade de decidir con autonomía sobre o gasto. Penso que todos compartimos a necesidade de acelerar as negociacións sobre ese plan de futuro, de xeito que poida estar acordado antes do remate deste curso que hoxe iniciamos para poder incorporar as súas previsións de cara ao orzamento 2027. É verdade
que as eleccións de novos gobernos nas universidades de Vigo e Santiago na primavera deste próximo ano complica seguramente este calendario. En todo caso, deberán ser os novos equipos rectorais que xurdan das eleccións os que acorden e asinen ese novo plan de financiamento de futuro para as universidades galegas. Será unha boa ocasión para avanzar cara ao obxectivo establecido na lei de dedicar o 1% do Produto Interior Bruto ao gasto público en educación universitaria pública no conxunto do Estado para achegarnos así á media de investimento dos Estados membros da Unión Europea. Para lograr ese obxectivo que a lei rotula como de suficiencia financeira, resulta imprescindible unha actuación coordinada entre Estado e comunidades autónomas, os dous niveis de goberno que comparten responsabilidades sobre o ensino universitario. Algúns estudos cifran as necesidades dunha dotación adicional para o conxunto do sistema universitario español de 3.100 millóns de euros anuais que deben repartirse nas distintas universidades ata acadar para un esforzo fiscal e unhas mesmas necesidades un financiamento por estudante similar nas distintas comunidades autónomas. Alguén pode pensar que ese esforzo pode parecer excesivo, pero, por un lado, trátase de achegarnos á media da nosa contorna, e, por outro, como dixera o expresidente de Harvard, Derek Curtis Bock, se vostede cree que a educación é cara, probe coa ignorancia. Eu engadiría que non só non é cara, senón que o investimento en educación superior presenta uns retornos que están xa rigurosamente acreditados. No último informe elaborado polo Ministerio e con datos de 2021, permite afirmar que as universidades públicas multiplican por 5 cada euro investido nas mesmas, xerando un impacto no Produto Interior Bruto do 2,22%, o investimento público nas mesmas non acada aínda o 1%, e xeran 438.000 postos de traballo. Se agora miramos cara a futuro máis a medio ou longo prazo, o sistema universitario, tamén o galego e as universidades que o compoñemos, temos diante de nós retos moi importantes que poden condicionar o que somos, o que facemos como institucións de educación superior e que en gran medida foron xa anunciados polo presidente do Consello do Estudantado, a quen felicito polo seu atinado discurso, sensato e razoable, que dende a recuperación en 2023 da práctica que se interrompera en 1933, abre sempre espazos de reflexión sobre o futuro da universidade. Un primeiro reto ten unha clara proxección interna e mira cara ao funcionamento do propio sistema universitario público galego que dende o ano 1990 conformamos as universidades de Santiago, A Coruña e Vigo. É lícito e razoable que cada unha defenda e persiga os seus propios intereses, pero esa defensa debemos exercitala nun marco de lealtade institucional, de debate interno riguroso e de busca do acordo, tendo sempre en conta o interese superior da sociedade e do país ao que nos debemos. Ese entendemento é un valor do noso sistema ao que non podemos renunciar. Outros desafíos, tamén de máxima relevancia, pero máis relacionados co contexto no que as universidades teremos que convivir, son os seguintes. Dicía fai un momento que a autonomía universitaria estuvo na mesma orixe das universidades como asociacións de mestres e estudantes baixo o modelo de universitas, agrupando a todo ese colectivo baixo un goberno con autoridades propias e con independencia de outros poderes, sexan eclesiásticos, estatais ou locais. É coñecido como a Universidade de Cambridge xorde cando en 1209 un grupo de mestres e estudiantes de Oxford, protestando pola execución de varios deles polos burgueses, se trasladaron a este novo emprazamento. Sen ir tan lonxe, nas bulas de 1504 e 1526, polas que se recoñece a nosa universidade, como acabo de mencionar, concédese tamén a exención da xurisdicción episcopal e tamén do cabido. Séculos despois, asistimos atónitos a decisións políticas, mesmo en países que foron o berce da democracia, no que se trata de someter esa autonomía das universidades a través de recortes arbitrarios de recursos e outras medidas absolutamente
inadmisibles. Fronte a eses comportamentos, temos que seguir sendo militantes na defensa da universidade como, e cito literalmente, institución autónoma que de maneira crítica produce e transmite a cultura por medio da investigación e do ensino. Abrirse ás necesidades do mundo contemporáneo exixe dispor dunha independencia moral e científica fronte a calquera poder político, económico e ideolóxico. Son as verbas literais do recollido na Magna Carta Universitatum na súa redacción de 1998. Preocúpanos tamén e ten que facernos reflexionar a proxección da crise demográfica que vivimos sobre as institucións da educación superior. Sirvan uns datos para advertir da magnitude do problema. O sistema universitario galego contaba no ano 2000 con 95.000 estudantes. Hoxe, 25 anos despois, as tres universidades sumamos escasamente 65.000 en todos os niveis educativos. Estamos aínda nunha fase de meseta, pois aínda están accedendo á universidade os nacidos no período de bonanza que vai ata 2008. O problema do impacto demográfico da crise financeira que arranca alá polo ano 2010, que xa afecta a outros niveis educativos, proxectarase na universidade a partires de finais desta década. Pero o problema non é só galego. Nas previsións para España, estímase que en 2050, se non cambian sustancialmente as porcentaxes de acceso ao ensino universitario, e non é moi previsible porque estamos nuns índices de acceso moi similares aos países da nosa contorna, o estudantado das universidades públicas pasaría de 1,3 millóns actuais a pouco máis de 900.000. Resulta, por tanto, dende as universidades, esencial ampliar a poboación obxectivo universitario engadindo outras franxas de idade, como poden ser as que van máis alá deses 23, 24, 25 anos nos que rematan os estudios ordinarios na universidade, donde cobra un papel nestas franxas que van desde os 25 aos 65 anos, un papel esencial a formación de reciclaxe, a actualización ao longo da vida e donde están chamadas a xogar un papel estas novas fórmulas que hoxe coñecemos como microcredenciais. Tamén hai que pensar na atracción de estudantado internacional con unha mirada clara en Latinoamérica sen renunciar a outras alternativas. Pero o acceso á universidade non pode reducirse a unha cuestión meramente cuantitativa de número, senón que hai que seguir apostando pola calidade do ensino superior e garantindo que a universidade pública siga sendo o gran ascensor social a través dunha política real de igualdade de oportunidades que pasa pola existencia de precios públicos reducidos, no caso de Galicia bonificados ao 99% para unha moi boa parte do estudantado, e tamén pola dotación de bolsas e axudas que permitan que as circunstancias económicas das familias non sexan un obstáculo para acadar os obxectivos acordes coas capacidades de cada quen. E directamente relacionado coa igualdade de oportunidades, temos diante de nós o reto de poder ofrecer solucións habitacionais para o estudantado que se despraza a estudar fora da vivenda familiar. Sorprendeunos hai 4 anos algunha advertencia de universidades como a de Ámsterdam que lles dicía aos seus estudantes que se un mes antes do inicio do curso non tiñan unha vivenda, debían cambiar de plans. Hoxe este problema témolo entre nós, xa que a competencia do sector turístico e a conseguinte reducción da oferta privada de aloxamento incrementa notablemente o prezo da vivenda hasta dificultar o acceso á universidade. As universidades, polo menos algunhas, estamos a facer un esforzo notable para ofrecer un número importante de prazas e con prezos adaptados ás capacidades económicas das familias. Pero non pode recaer só sobre nós en exclusiva a solución deste problema. Tamén aquí é preciso unha acción combinada das institucións estatais, autonómicas e locais para ofrecer solucións públicas que, xuntamente coa oferta privada, poida facer que calquera estudante teña unha solución adaptada ás súas capacidades. Outro reto co que nos atoparemos é a necesidade de desenvolver a nosa actividade, tanto docente, pero neste caso moi particularmente a investigadora e de transferencia, nun novo escenario como o que se abrirá
co remate dos fondos especiais Next Generation no ano 2026, que se crearon para afrontar as consecuencias da pandemia e que financiaron boa parte dos programas de I+D e outras accións de investimentos no ámbito universitario. Estas accións, cuxo impacto se pode apreciar nas contas das universidades, teñen data de caducidade e case con total seguridade provocarán unha reducción notable de ingresos. Pero o problema non está só na reducción deses fondos, senón en que a universidade e a ciencia terán que competir polos recursos necesarios neste novo escenario, ou non tan novo, pero sorprendente, de guerras e conflictos que está demandando desde instancias internacionais máis que duplicar os gastos en defensa. Mentras para as universidades pedimos o 1% que se establece na lei, para a defensa as organizacións internacionais ás que pertencemos aspiran a que destinemos o 5% do noso Produto Interior Bruto. Non sei ben se o problema é que a comunidade universitaria, en particular os seus dirixentes, non estamos sabendo trasladar esta cuestión aos gobernantes e á sociedade en xeral, ou se pola contra é que, sinxelamente, 5 séculos despois, siguen sendo asumidas as ideas que expuxera Don Quijote no seu célebre discurso sobre as armas e as letras. Con las armas se defienden las repúblicas, se conservan los reinos, se guardan las ciudades, se aseguran los caminos, se despejan los mares de corsarios. Aínda que se nos enche a boca falando de sociedade do coñecemento. E xa vemos cales son as consecuencias deste escenario de guerra e conflicto. En Gaza, máis de 500.000 de estudantes non poderán regresar ás aulas de institutos e universidades, algúns directamente porque foron vítimas dun xenocidio injustificable e que segue a ser unha vergoña para toda a comunidade internacional. Outros, porque os seus colexios ou universidades están sendo destruídos noutro acto de barbarie inexplicable. Tampouco en Ucraína se pode estudar con normalidade polos ataques e a destrucción das infraestructuras, obrigando nas zonas máis próximas ao frente a implantar fórmulas non presenciais para evitar os riscos da guerra. Permítanme rematar este discurso con 2 desexos. O primeiro, pedir o cese do xenocidio e a guerra para que calquera persoa en calquera parte do mundo poida vivir e estudar en paz. E o segundo, neste ano en que celebramos os 75 cabodanos do seu pasamento, que se faga realidade a visión que Castelao tiña da Universidade de Santiago, a única de Galicia naquel intre, pero que podemos estender hoxe ás 3 que compoñemos o sistema universitario público de Galicia. Decía Castelao, vexo a Universidade de Santiago convertida en cerebro de Galiza, irradiando cultura e saber máis alá dos lindes naturais da nosa terra. Dixen. Señor reitor magnífico da Universidade de Santiago de Compostela, reitores magníficos das universidades de A Coruña e de Vigo, presidentes dos consellos sociais das universidades, secretaria do Consello Social da Universidade, das 3 universidades galegas, alcaldesa de Santiago, delegado do Goberno, conselleiro responsable da política universitaria na Xunta de Galicia, autoridades civiles, militares, eclesiásticas, persoal docente na Universidade de Santiago, persoal que traballa na Universidade de Santiago, representantes dos estudantes, restantes autoridades e representacións, señoras e señores. É para min unha gran honra, por 4º ano consecutivo, esta vez facelo ademais neste Salón Nobre de Fonseca, orixe histórico da Universidade de Compostela, e espacio cargado de simbolismo para toda Galicia,
hai unha honra, decía, ter a oportunidade por cuarta vez de asistir a esta inauguración tan simbólica e creo que tan práctica en moitos sentidos por as cousas que aquí se dixeron. Decía que este é salón histórico porque aquí quedan séculos de memoria e de coñecemento e aquí inauguramos neste ano 2025 un novo curso académico do sistema universitario galego. Este acto ten moito de protocolario e creo que así ten que ser tamén, pero é sobre todo unha chamada a reflexión, unha reflexión colectiva sobre o papel que as nosas universidades teñen que seguir tendo en tempos tan convulsos, tan complicados, de desafíos tan complexos, pero tamén de oportunidades. Por lo tanto, creo que vou facer esta reflexión, siquera colectiva, tamén rodeada, como decía, de simbolismo, cando menos unha vez o ano. Facela de xeito conxunto, sobre todo sosegado. Facelo de xeito sosegado permite darnos conta de que, efectivamente, como aquí xa se dixo, o noso sistema universitario é hoxe un dos piares fundamentais do desenvolvemento de Galicia en todos os sentidos, científico, social e económico. E facelo dun xeito sosegado tamén decatarse de que temos un sistema consolidado, recoñecido e entendo que plural. E cando falamos de pluralismo é entender que pluralidade significa diversidade de ideas, diversidade de plantexamentos e respeto a todos eles. Creo que isto debería ser tido en conta cando se afirma falar en nome de todos e de todas. E cando isto se esquece, creo que non se estaría facendo, non se debe facer nunca, ningún favor á Universidade e mesmo a Galicia. A Universidade, o meu entender, é un reflexo de Galicia e Galicia é unha sociedade plural. Se facemos este reflexo sosegado, entenderemos que o noso sistema universitario aposta, siga apostando e ten que seguir facendo, e aquí levamos recados todos, e entender que as peticións, aquelas que lle corresponde, fora de calquer outro tipo de plantexamento, que non sexa cumprir coas nosas obrigas como responsables dos orzamentos e, polo tanto, dos recursos que pagan os galegos cos seus impostos, claro que a Xunta de Galicia ten que facer cousas, e claro que hai moitos marxes de mellora, e claro que algúns son moi urxentes, pero entender que isto só é un plantexamento dirixido, e entendín no que decía o rector que non é así, e, polo tanto, o agradezo, despois hai que demostrarlo, cos feitos e con implicación de todas as administracións, de todas temos responsabilidades, e, polo tanto, todos temos obrigas de resolver os problemas, e nin siquera, se mo permiten, unhas máis que outras, cada un na esfera do que lle corresponde facer. E isto, se o facemos, redundará na calidade da docencia e na capacidade de atraer e reter talento, que isto tamén é algo que as universidades teñen que facer, e implicarse directamente co tecido productivo, esa transferencia do que se fai nas universidades á sociedade galega. E tamén, por que non decilo, aspirar a cohesionar o noso territorio nun sistema universitario con 3 universidades asentadas en diversos campus e, polo tanto, impregnando, empapando toda a nosa xeografía. E iso tamén é garantir a igualdade de oportunidades. Estar no territorio implica cohesionalo e facelo equilibrado no fundamental. Todo o que ten que ver con a universidade é fundamental. Galicia conta con un sistema universitario baseado na planificación, xa se dixo aquí, dende hai moitos anos, dende que temos este sistema de 3 universidades públicas, que busca o consenso, que non sempre é sinxelo, ás veces é realmente complicado, pero ten que ser un obxectivo, e que, senón, chegará a ser este avance conxunto, e, polo tanto, o avance de Galicia a través das súas universidades podería chegar a ser imposible. Temos un mapa de titulacións amplo e diverso. Ofrece, a día de hoxe, preto de 130 grados que están adaptados, e se non están, deben estar en evolución para poder facelo, a realidade dunha sociedade como a galega que é dinámica e que tamén está en transformación e que tamén ten por diante retos moi importantes. Por lo tanto, como decía, nada disto vai ser posible se non insistimos en algo fundamental, que este camiño hai que percorrelo de xeito conxunto e de xeito simultáneo. Non valen diferentes velocidades
nin desvíos en función de diferentes intereses. O presente e o futuro do sistema universitario galego constrúese dende a colaboración leal. Por suposto que cada un pode ter, e ten, e é lexítimo e entendible, e seguro que así debe ser, os seus intereses, as súas circunstancias específicas, pero esa colaboración leal cos reitores, co profesorado, co persoal, cos estudantes, con todos aqueles que interactúan todos os días, ás veces moito máis do que a maioría da xente pensa, coas tres universidades, se non o facemos así, as cousas non funcionarán. E, polo tanto, ese espírito de consenso é o que garante, na miña opinión, en opinión da Xunta de Galicia, este modelo, insisto, baseado na confianza mutua, en non importar discutir as cousas se todos queremos chegar a acordos. Eso fará que os acordos, por moi difíciles que sexan, cando cheguen, serán moito máis duradeiros, moito máis estables e moito máis eficaces. Galicia medra cando remamos todos e todas na mesma dirección. E creo que a universidade é o mellor exemplo de que esa cooperación dá moito máis froitos que a división. A Xunta reafirma, non aquí neste acto, por suposto hai que facelo tamén, senón todo o ano, coa relación, creo que fluida, informal, que creo que vai facelo, a pesar de que os reitores representan unhas estruturas grandes, complexas, creo que ese contacto informal que eu percibo para moitísimas cousas dá froitos, e, polo tanto, tamén dá froitos no financiamento, que é absolutamente entendible unha reivindicación, porque as necesidades suben, son complexas, cambiantes, e sempre significa máis recursos, nunca menos. Pero ter chegado a un financiamento estable, plurianual e planificado, creo que é un paso importante e permite facer as cousas con antelación, que como hai que facelas con todo cando se manexan recursos públicos, pero moito máis cando falamos de recursos públicos universitarios. O plan de financiamento 22-26, efectivamente, quedalle algo máis dun ano de vixencia, polo tanto, xa hai que estar traballando nos seguintes anos, mobilizou 3.100 millóns de euros, 700 millóns de euros máis que no plan anterior, e entendo perfectamente que no seguinte haberá tamén que engadir máis cifras aos 3.100 millóns actuais. Só no ano 2025 destinamos 532 millóns e estamos a piques de acadar, se non se acadou xa sei que este é un tema sempre en discusión, pero o 1% do PIB no financiamento do sistema universitario galego, e, dende logo, falaba o reitor de achegarse ao noso entorno. Creo que en moitas circunstancias hai xente, universidades do noso entorno, que o que queren achegarse é o obxectivo que temos aquí acadado, insisto, sabendo que non é dabondo, e sabendo que as negociacións que ahora abriremos serán para seguir incrementando recursos mentras haya garantía, como creo que ahora hai, de que se utilizan con eficacia. Está en marcha tamén o plan de infraestructuras, longamente demandado polas universidades galegas. Garantía de financiamento, garantía de planificación e, polo tanto, garantía de poder facer investimentos moi importantes que se alongan no tempo, coa seguridade de que van ser unha realidade. 56 millóns de euros. Vimos estas semanas derradeiras precisamente como empezaron a construirse proxectos, creo que moi importantes, e algúns longamente demandados. A facultade, o edificio da Facultade de Farmacia aquí en Santiago de Compostela, o edificio da Escola de Enxeñería Aeronáutica e do Espazo na cidade de Ourense. Falar de universidades tamén falar de investigación. Creo que é o que había que facer e, por tanto, tomouse esa decisión vendo a potencia investigadora que ten o noso sistema universitario galego, residenciar as capacidades e os recursos financeiros en materia de I+D da Xunta de Galicia, por lo tanto, de todos os galegos, no Sérmolo, no lugar onde toda esa investigación ten lugar dun xeito cada vez millor. Por lo tanto, a Axencia, o AGAIN, a Axencia Galega dependente da Xunta de Galicia, que se ocupa de todas estas materias, está residenciada na mesma consellería que leva a política universitaria. Lo que isto é unha aposta clara pola innovación e pola
investigación e polo apoio, despois, para que todo iso chegue á sociedade. Investimos 20,7 millóns de euros en infraestructuras científicas solo no 2025 e no 2026. É un 10% máis que no bienio anterior, no 23 e no 24. Contamos coa rede CIGUS, que é un orgullo para toda Galicia, e hai pouco tivemos un acto na Cidade de Cultura e falábamos de que, ademais de que seguir potenciando e apoiándoa, hai que dar a coñecer a súa existencia a sociedade galega en xeral, para que entenda que cousas que ás veces admiramos noutros lugares as temos aquí moi preto dende Galicia para o resto do mundo. 10 centros de investigación, 3 colaborativos e preto de 1.600 investigadores. Poñemos en marcha agora a Fundación Galtia, 35 millóns de capital inicial, que eu agardamos, que teña un efecto multiplicativo, e ademais por moitos díxitos. O obxectivo son 120 millóns de euros, e aquí tamén veremos se todos os compromisos e os chamamentos da sociedade civil, das empresas galegas, a que se potencie aquí na nosa terra un tecido investigador dende as universidades forte, se ve correspondido agora coa súa necesaria colaboración para poder ter este efecto de aumento da capacidade desta Fundación Galtia netamente galega para, por suposto, reter o noso talento, pero atraer moito talento que anda polo mundo e que pode facer moi ben o seu traballo, imos intentar que mellor dende aquí, dende Galicia. E é un orgullo tamén reivindicar Galicia como a única comunidade autónoma a día de hoxe con matrícula universitaria gratuita, que entendo que isto é algo que o estudantado en xeral, a mí me consta, outra cousa, é que se diga expresamente o estudantado en xeral recoñece. Unha medida que xa beneficiou a máis de 28.000 estudantes nos 2 anos que leva en vigor, e que se suma, hai que dicilo tamén, as tasas conseladas que mantemos dende hai 14 anos. Isto non é un mérito da Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia só manexa os recursos dos galegos e, por lo tanto, un mérito da sociedade galega que aposta por este fortalecemento esta igualdade de oportunidades aos estudantes e ás familias en Galicia, igual que os precios máis baixos en másteres habilitantes en toda España. Estas medidas suponen un aforro anual superior aos 20 millóns de euros, aforro para persoas que antes pagaban estes cartos, ahora non teñen que facelos porque a sociedade galega no seu conxunto asume porque merece a pena esta aposta. Por lo tanto, Galicia pode decir con orgullo que ofrece educación gratuita e de calidade dende a escola ata a universidade. Por lo tanto, e remato xa, as nosas universidades teñen que seguir sendo unha grande expresión das millores, das máis alentables, do que somos como sociedade, da capacidade que temos e de ata onde podemos chegar. Aposta pola excelencia e pola educación, que, ao final, reflicten un modelo universitario que ten que ser unha mostra máis desa Galicia calidade que queremos proxectar ao mundo. E dos exemplos máis entendibles e un exemplo certo, como entendo que o é. Ao final, falamos de formar persoas en liberdade, formar persoas comprometidas e formar persoas con moitas ganas de facer moitas cousas. Aquí na súa terra é onde cada un libremente decida facelas. A nosa responsabilidade é creer nese potencial e crear as circunstancias para que iso siga sendo posible, asumindo que hai moitas cousas que temos que seguir mellorando, asumindo que hai novos retos, moitos deles urxentes, asumindo que a nosa sociedade plural o que quere que as universidades funcionen para cumprir ese labor de país que teñen encomendadas, ao marxen de calquer outro plantexamento, ou polo menos pensando que ese é o plantexamento principal, e ningún outro, fora de ideoloxías, fora de orientacións e fora do que non sexa formar os millores para o futuro de Galicia. Moitísimas gracias e dou por inaugurado este curso do Sistema Universitario Galego 25-26.
Prégolle á señora secretaria xeral que organice a procesión de saída deste acto. Muy bien. Está prohibido.